Sí, hola, sí, hola.
Un pleno longo, un pleno moi longo. Creo que se acaba de conectar a Rosón. Saúdo a todas aquelas persoas que nos están vendo polas redes, os compañeros xa os saudei antes, e o público aquí presente, benvidos tamén. 15 puntos na orde do día, arrancamos xa co primeiro deles, aprobación da acta da sesión anterior. Son realmente 3 actas. A primeira delas do 31 de outubro de 2024, celebrada ás 20:30 e rematou a 1:06, 4 horas e media de pleno, na que estábamos presentes os 13 concelleiros e concelleiras. Palabras? Partido Popular. Rectificación na folla na 55. Nada, unha rectificación na miña intervención na folla 55 que pon os usuarios deben facer unha chamada ao cliente demandando ese servicio de cobertura e os usuarios deben facer unha chamada a atención ao cliente, non ao cliente. Perfecto, vale. Queda recollido. Algúnha apreciación máis? Partido Socialista, BNG, Movemento. Votamos entón. Votos a favor desta acta? Unanimidade. A segunda das actas foi un pleno extraordinario celebrado con motivo da aprobación do proxecto de obra denominado Saneamento de Entenza, celebrado 21 de novembro de 2024, e ademais nos últimos días recibimos a gran e boa nova de que foi aprobado en Xunta de Goberno na Deputación a solicitude deste Goberno para o saneamento dunha parroquia tan importante como Entenza, 875.000 euros que virán a cubrir máis de 100 vivendas nesa parroquia. Estábamos presentes todos, no, faltaba Ana Cristina e faltaba Joaquín Núñez Troncoso. Palabras? Votos a favor? Unanimidade. Abstención de Ana Cristina e de Joaquín, que non estaba. E a terceira das actas, o 19 de decembro de 2024, na que esta sí estábamos presentes todos e todas, duración de 2 horas e cuarto, comezou ás 20:32 e rematou ás 22:43. Palabras? Votamos, pois, votos a favor, unanimidade. E agora sí, entramos de cheo nos diferentes expedientes. O primeiro deles, o expediente 389/2025, recoñecemento extraxudicial de crédito, o primeiro do 2025. Vai a defender este punto o concelleiro de Facenda, Álex. Sí, boas tardes a todas as persoas que están aquí como público e a todas aquelas que nos siguen dende a retransmisión en directo. Bueno, tenemos este segundo punto da orde do día, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito, o número 1 do 2025. Creo que sobra explicar este mecanismo como funciona. O que traemos aquí son facturas e diferentes recoñecementos que quedaron sin crédito no orzamento 2024 e se traen aquí para a súa aprobación e si procede posterior pago. Un documento técnico, un expediente técnico, elaborado polo Departamento de Intervención e que conta, no expediente está toda a documentación precisa para a súa aprobación. O máis importante, e que sempre nos preocupa máis a todos e a todas, o importe. Neste recoñecemento extrajudicial ten un importe total de 1.051.000 euros e desglosado trátase de 975.330,04 que corresponde a facturas do ano 2024 que quedaron sin crédito, 65.090,64 que se refire a facturas que se registraron no ano 2025 pero que corresponden ao ano 2024 e logo 3 apartados máis. Por un lado, o convenio coa Comunidade de Montes de Entenza polo uso da escola unitaria, que son 2.133,20 euros, o pago dos órganos colexiados, que son 3.306,78, e o pago e indemnizacións aos grupos municipais, que son 5.529,20.
pouco máis que decir, dende fai casi 2 anos, cando chegamos este equipo de goberno ao goberno, valga a redundancia, unha das primeiras prioridades era realmente facer unha restricción do gasto, sobre todo aquel gasto todo que non era necesario, non? Deste xeito, conseguimos ir reducindo esta figura que, en boa parte poderá quedar máis aínda no momento no que se teña un novo orzamento, pero que vaise rebaixando sustancialmente, non? Así pode ver que dos últimos 3, 4, 5 RECs a cifra foi bastante inferior, non? No 2023, por exemplo, foi de 2.470.000, no 2024 de 2.043.000 e este ano, traemos aquí a metade do importe de outros anos, 1 millón de euros. É unha cifra alta, pero o máis importante, ao final son servicios, obras e tarefas que se realizaron reais en favor da veciñanza, moitas delas incluso rogos que se traen aquí a este pleno e que nos demandan os distintos grupos municipais e os distintos grupos políticos e que evidentemente se fan sempre para o servizo á veciñanza. Pouco máis que decir, se tedes algún tipo de declaración, están todos os listados subidos no expediente, supoño que os pudestes consultar todos e nada, calquera cousiña, pois aquí estou para aclarar. Activamos o tempo tarde, pero creo que sobraron os 5 minutos. Palabra do Partido Popular, Santiago. O tempo para os demais sempre corre moi rápido, Joaquín. Pero canto? Se non puxar o reloj. Bueno, empece o pleno por saludar e despois discutimos o tempo, que seguro que lle dou máis como sempre. Xa sei que usted últimamente está moi bondadoso. Non se confíe. No, según o tempo. Ben, boas noites a todos e a todas, todos os veciños que nos siguen na canal de YouTube e os que están aquí presentes. Ben, este é un expediente, o reconhecimento deste cero de crédito, como acaba de dicir o conselleiro de área, de 1.051.000 euros, que comprenden 1.130 facturas, e son facturas que entraron neste concello desde o mes de agosto hasta decembro. Este total, se temos un orzamento de 5.400.000 euros, a gasto corrente hai destinado aproximadamente 2.700.000 euros para este ano, o que quere dicir que aplicado este orzamento sobre ese importe, pois vemos que xa lle menguamos, xa lle quitamos a ese importe un 39%. Pero a cousa non queda aí, porque xa nos está anunciando o goberno, de feito xa se incorporou o expediente, facturas que entraron no mes de xaneiro deste ano, por un importe de 343.000 euros que habrá que reconocer. Non sei cando o goberno teña ben traerlo a pleno, pero habrá que reconocer. Eso nos leva que xa temos que minorar do gasto corrente un 69%, é dicir, 1.800.000 euros que temos que minorar a 1 de xaneiro do 25. O sea que nos van a quedar máis menos para gasto corrente do 2025 900.000 euros. E isto estamos ca mesma cantinera de sempre. Agora nos dirá que non nos dixo, cosa rara, o conselleiro de área, que hai fondos para facerlle frente, pero que é o de sempre. Só deixamos o ano pasado, chegaremos a mitad de ano, acabou o seu crédito e volvemos ao mismo. E po ano estaremos o mismo. Fai un ano xa dixemos que máis ou menos hasta mediados de xaneiro habría crédito, de mediados de ano habría crédito, pero vemos que o que dixemos aquí está. Temos facturas que se deixaron de pagar xa do mes de agosto, 78 facturas. No mes de setembro xa deixamos sin pagar 242 facturas. E así, máis en outubro, máis en novembro e máis en decembro. Por agrupar un pouco a barbaridade de como se xestiona o orzamento deste concello, mire, hai dúas empresas que fan traballos de reparación e conservación. A unha delas se lle debe 66.000 euros, a outra 73.000 euros. Estas dúas empresas 139.000 euros se lle debe. Facturas, algunhas de 7 meses
desde que entraron en rexistro. Facturas que incumplen a lei de contratos porque se están fraccionando, e así o dice ben claro o informe de intervención. É reiterado ano tras ano. A gasolinera, pois parece ser cos vehículos do noso concello é moito máis fácil desplazarse a repostar a Porriño que a nosa gasolinera local. Iso se dice favorecer o comercio local. Vamos a repostar a Porriño. Non hai unha factura na nosa gasolinera local. E se lle debe 12.500 euros. A empresa de recollida do lixo, por certo, unha empresa externa, unha privatización do servicio do lixo, unha empresa de Navarra. Isto tamén é apoiar o comercio local, donde presta personal e a veces personal para andar co camión do lixo. Algo ilegal, e o sabe o goberno. Ben, pois esa empresa se lle deben 32.000 euros. A empresa que fai a recollida do cartón e plástico, 32.700 euros se lle deben. A limpieza viaria, só a unha empresa local, 62.000 euros se lle debe. O seguro de accidente colectivo leva 4 meses sin pagar. Esperemos que non haxa ningún accidente. Esperemos, vou mirar que pasa se hai algún accidente co personal do Concello. Festa do Cristo, se debe aínda 38.700 euros por actuación das orquestas. 38.700 euros. Publicidade, propaganda e gastos protocolarios. Pois, a parte do gastado no orzamento, que aproximadamente había 95.000 euros, se mal non lembro, pois, ainda encima deso, pois, hai pendiente de pagar 21.000 euros. Pero sí, aquí nos chama a atención, que xa nos chamou tamén o ano pasado, a que non lle debemos un céntimo, un euro, é a empresa que fai os vídeos propagandísticos para o goberno. Eso está ao día. Esa empresa está ao día. Emite facturas por facer vídeos propagandísticos aproximadamente de 1.400 euros mensuales. Está ao día. Aquí, polo menos, nas 1.130 facturas non hai unha que corresponde a esa empresa. E a pregunta está, onde está o apoio ao comercio local? Pois aquí, destes moitos proveedores, son algúns externos, outros locales, pero onde está o apoio? E mire, prova deste que esta xestión económica é nefasta, por non dicir outro adjetivo, e así a propia alcaldesa pois o reconoce. Fai un ano diso, interpelando ao compañeiro Salustiano, a señora alcaldesa dice... Leva 6 minutos. Faltame un solo, a alcaldesa acabo, un solo. As portas siguen abertas, señor Guerra. Cando queira poña a solución a toda esta escuridade económica do noso Concello que se repite ano tras ano. Eso reconoce a señora alcaldesa nun acta fai un ano. Iso chamase descontextualizar. No, pero igual non pues, entende. Lea a acta que está ben recollido. Informe de intervención. Se ustedes van ao informe de intervención, o que reiterado ano tras ano. As facturas e gastos ao sector de reconocimiento extrajudicial que nos ocupan carecen de todo tipo de tramitación administrativa e contable e respecto dos cales non consta a justificación da súa necesidade, fiscalización e autorización previa do gasto. Incumprimento da lei de contratos, que tamén é reiterado. Compre, en fin, sinalar que se dan por reiterados en este punto os reparos emitidos por esta intervención respecto dos distintos gastos de carácter reiterativo e que fan referencia en especial á carencia de contratos para servicios ou suministros que, pola súa naturaleza de carácter reiterado, non poden ser considerados contratos menores. Incumprimento de contrato. E, por último, unha recomendación que lle fai con bo criterio a señora interventora municipal, unha recomendación que lle fai ao goberno, dice: no obstante, advírtese que o importe dos créditos disponibles para atender os gastos do presente exercicio verase reducido, podendo dar lugar
a que o crédito disponible sexa insuficiente para dar cobertura aos gastos correntes do exercicio 2025, recoméndase que o orzamento xeral do exercicio 2025, cando veña, pois 21 millón, recolla a dotación a maiores nas aplicacións correspondentes das cantidades exactas que se recoñezan mediante o procedimento extrajudicial de crédito. O sea, máis claro, agua. E remata con un remparo con efectos suspensivos en mayúsculas e en negrilla, o que quere dicir que non procede seguir os expedientes mentre non se resolvan os trámites omitidos no procedimento. E a nosa posición, pois, é a que dixemos o que estamos dicindo nos últimos anos, porque este é inasumible. É inasumible, e non é que nós, que quede claro, Joaquín, estás saltando o regulamento 3 minutos e medio, unha vez máis. Eu creo que Alex botou máis tempo. E tú máis, sí, veña, va. Queremos deixar claro que a nosa posición non é en contra de pagar aos proveedores, ainda que o goberno lle transmita eso. Non é en contra de pagar aos proveedores, é en contra da nefasta xestión económica deste goberno. Gracias polo tempo, alcaldesa. Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todas, os aquí presentes e os que decidan seguirnos pola canle de YouTube. Cando se fala de normalizar, tendemos a facelo cun sesgo positivo, como, por exemplo, cando falamos da normalización lingüística do galego. Sen embargo, existe outro tipo de normalización máis perniciosa e dañina. Esa normalización é de tendencias, situacións e eventos que realmente non deberían de ser normais. Creo que nese último ámbito cabe este concello respecto ao uso dos recoñecementos extrajudiciais de crédito. Esta normalización antinatural levou incluso ao noso partido o seu uso cando entramos a gobernar na pasada legislatura. Querendo frear esa situación, recurriuse ao moi criticado plan de axuste, que en marzo de 2023 deixou toda a deuda existente deste concello prácticamente liquidada até febreiro dese mesmo ano, situación que o actual goberno non supo aproveitar no seu favor. Aquí estamos, 2 anos despois, perpetuando o REC como procedimento ordinario normalizado para a planificación económica do concello, condicionando a disponibilidade de fondos para futuros orzamentos. Se nos reclaman moitas ocasións o acordo de investidura. Sen embargo, ese pacto tamén o firmaron vostedes, Movemento Salceda. En el comprometíanse a darlle prioridade aos novos orzamentos para o concello, que respetaran o plan de axuste e que foran beneficiosos para a veciñanza do concello. O firmar deron a entender que tiñan a capacidade suficiente para leválos a cabo, e nós, de boa fe, creemos que lle demos o tempo necesario e suficiente como para mínimo haber compartido con nós, partidos que lle deron a alcaldía, alo menos un borrador. Por iso hoxe nos vemos na obriga de votar en contra do presente REC. E non se confundan, que xa podemos adiviñar cales serán os titulares de mañán. Nós queremos que os proveedores cobren, pero que cobren en tempo e forma legais, polos procedimentos normais e non extraordinarios como este, que cobren en 30 días e non un ano. Tampouco queremos que se fale dunha ruptura de esquerda en Salceda. Non estamos pechando ningunha porta. Solo pedimos que chamen a ela e a crucen antes de que sea demasiado tarde. Por último, decirlle que non se preocupen tanto da nosa relación se é boa ou mala. Para que os orzamentos cheguen a bo porto, solo se necesitan que sean de calidade para os veciños e que estean rematados. Non sei se darlle a palabra a Tano, porque como xa falaches polos dous partidos, xa non sei se darlle a palabra, pero por respeto ao grupo mixto vou facelo. En todo caso, para predicar hai que facelo sempre co exemplo. Adiante, Tano. Boa tarde a todas e a todos. A última vez que debatemos un punto como este, nós unha vez máis preguntamos polos orzamentos. Pasaron 4 meses, non sabemos nada de orzamentos. O que si, en todo caso, temos claro é que a este paso os orzamentos 2025, se alguna vez chegasen, xa non van ter debate porque non van ter cartos, non? Nós non vamos mudar, mentre non haxe orzamentos, non vamos mudar a nosa posición en canto non vamos dar o apoio a ningún recoñecemento extrajudicial. Tampouco queremos, pola nosa parte, perxudicar aos fornecedores de servicios o seu cobramento que lles corresponde con xustiza, non? Pero o que non podemos é continuar, non debemos poder, o goberno local pode tener aquí as veces que queira esta situación. Ou mudamos, ou isto vai camiño de convertirse
pois non sei en que. Prefiro non dar, en todo caso, palabras malsonantes. Os informes de tesorería xa nos din claramente onde está a situación, non? O sea, mentras o promedio dos pagamentos que se fixeron no último trimestre, dos que se fixeron no último trimestre, teñen un promedio de 47 días, os pendentes de pago van a 65 días. Pero tamén a min hai algo que me chama moita atención no informe de tesorería e di que infórmese do feito de que a aprobación de facturas por este Concello non segue sempre a orden de prelación prevista na legislación vixente, o que implicaría respetar a orden de entrada no registro deste Concello, non? Todo parece indicar que hai prerrogativas ou dereitos, parece que consolidados, de algunhas empresas que facturan a respecto de outras. Iso é bastante lamentable, porque entendemos que todos os fornecedores de servicios, sexan do tipo que sexan, unha vez que presentan a factura, cando menos debían ter garantido que se respeta o seu orden de chegada á hora de cobrar, non? Cousa que non parece que así sexa. Por outra banda, por parte do goberno local se nos dixo na última vez que se estaba traballando no tema de orzamentos, pero se estamos en febreiro, non hai noticia ninguna do que pasa cos orzamentos. Non sei se o señor concelleiro nos pode dar aquí algunha explicación, aparte da dita, bueno, pois, sobre algúns problemas a efectos de posibles ingresos, pero nos gustaría que clarase, cando menos, clarexase que pasa cos orzamentos que se di que se está traballando e non chegan nunca. Segunda quenda, 3 minutos. Alex, Movemento Salceda. Sí, mira, vou tentar ser rápido e condensar. A Joaquín, bueno, pouco máis, como sempre, enmarañando e intentando desinformar. Vostede dice que se lle debe a estes proveedores, precisamente a iso vimos aquí, para aprobalo e para pagarlle a esa xente. E pregúntolle, algún deses servicios, obras, suministracións, non se fixo? Deixo esa pregunta no aire. Por certo, cando falo dos seguros, dos empregados do Concello, bueno, que intentache dicir algo aí, non, iso é mentira. Os seguros do Concello están todos o día, os empregados, as flotas, porque, como ben sabe, foron licitados no seu día e contan cun contrato de servicios. Respecto a Tano, bueno, o da orden de prelación, iso creo que xa expliquei algunha vez aquí no pleno. A orden de prelación síguese sempre, exceptuando en determinadas facturas que contan pois, con unha subvención directa ou contan con financiamento distinto dos fondos propios do Concello. Por exemplo, por un exemplo, a obra das luminarias do IDAE. Esa obra non se paga con fondos propios do Concello, polo tanto, a factura que entra desa obra págase antes que as de fondos propios. No resto, nas que se pagan todas con fondos propios, non hai ningún salto de prelación, non se lle paga a uns antes que a outros, non hai proveedores preferidos e proveedores que lle encargamos as cousas e despois non queremos pagarlle, non, iso non existe neste Concello. Cando se paga a unha factura antes de outra é por isto, porque ou depende de unha subvención, por lo tanto, págase para non perder esa subvención, ou porque conta con fondos directos de outra subvención. E os orzamentos, bueno, creo que xa falei cos grupos tamén, os orzamentos virán, pero, bueno, como ben sabedes, non é un traballo de sumar 3 máis 3 e restar 2, e é un traballo técnico moi complexo e que se fai dende o Departamento de Intervención, e a verdade é que están facendo moi bo traballo, teño que dicilo. Pero sí que, bueno, ao final hai atrasos. Ahora mesmo, un dos máis importantes, pois o nivel de ingresos, porque ahora mesmo, bueno, xa pasou en varios concellos, o famoso decreto ómnibus, que o que fixo é que, pois, a participación do Concello nunha das partes máis importantes do financiamento, que é a que ven a participación dos tributos do Estado, pois había unha previsión para 2025 que, bueno, vai subindo un pouquiño cada ano, non tanto como debería subir e como deberían reformular todo o financiamento dos concellos, pero ese é outro debate.
e, bueno, pues tras non a aprobación dese decreto, pues chegounos unha comunicación de que eses tributos, a participación nos tributos do Estado volvía ao importe do 2023. Por lo tanto, é mellor, ahora, esperar un pouco e ter claro cal vai ser a parte correspondente ao Concello de Salceda e non, como xa están facendo algún concello, que é un paso peor e habría que ter el plano tamén, que é crear unha non disponibilidade de crédito. Entón, bueno, vamos a ser cautas e mellor esperar un par de semanas antes de, como se dice coloquialmente, meter o barco nas pedras. E respecto a Saúl, bueno, sorprendido, sinceramente. 3 minutos, Alex. Sí, acabo rapidiño. Non sorprendido pola postura, que me parece unha postura normal, evidentemente, cada grupo é libre de ter a postura, nada que decir, pero bueno, sí que me extraña, bueno, por lo que comentei, ¿no?, con esta reducción de REC que se está levando a cabo durante estos anos, bueno, falar de que do famoso plan de axuste e o plan de axuste e o plan de pago a proveedores foi porque o Ministerio non o permitiu, non foi unha decisión deste goberno. E, bueno, douche un resumo. Ao final, se falamos do REC do 2021 referente a facturas de 2020, que ti falabas que cando o PSOE entrou no goberno e intentou reducilo, pues foi de 2 millóns de euros, o doble do que estamos traendo hoxe. No 2022, 460.000, se lle sumamos o plan de pago a proveedores, 2.100.000 euros, danos unha cifra de 2.700.000 euros respecto do 21, o ano no que estaba o PSOE. No 2023, referente a facturas do 22, 2.471.000. No 24, que ainda arrastraba facturas, 2.043.000. Bueno, creo que temos que ser humildes e non podemos vir un pouco aquí a alardear de cousas que non son reais, non? Insisto, a postura nada que decir, evidentemente, só faltaría, pero, bueno, os motivos creo que non estás acertado. E pregúntome si tes algunha fórmula para, cal é esa fórmula, no, para rebaixar o REC, cal é a fórmula que ten o Grupo Municipal do Partido Socialista, no? Porque, bueno, aquí tuxemos unha modificación da ordenanza do IBI que permitía aumentar ingresos, polo tanto, permitía reducir este REC e non foi aprobada. Esa é unha das fórmulas, aumentar ingresos. A outra forma é reducir gastos. Xa o fixemos. Pasamos de 2 millóns a 1 millón. A outra fórmula, que é aumentar ingresos, non vexo que o PSOE a estea apoiando, nin que a plantee, por certo, que tamén estaba incluído nese plan de axuste que nos comentabas antes, que foi cousa do PSOE, ao parecer. Por certo, outra cousa... Alex, 5 minutos. Vale, outra cousa pequeniña. Mira que Joaquín cree escola. Xa está. Outra cousa pequeniña que non é importante cara aos orzamentos, pero, por exemplo, as terrazas dos comercios e toda a hostelería non se estaban cobrando dende 2020, agora comezaronse a cobrar. Bueno, ao final, pouco a pouco, son detalles que fan. Pero, bueno, se ti tes outra fórmula para evitar isto, pois, encantado de escuitala, Ben, palabras. Partido Popular, segunda quenda. 5 minutos, entendo, non? Eu creo que algún día darase conta de que quen dirixe o pleno son eu. 5 minutos 40. E quen lle otorga pero se usted como alcaldesa dirixe o pleno, pode ser igualitarios para todo o mundo, porque senón xa non fai esa función que lle corresponde. Manteña un respeto, por favor. O pleno vai ser longo e vai a ter moitas oportunidades para replicarme, pero sempre que eu lle dé a palabra. Adiante. Me estaba interrompindo usted, porque primeiro deu unha palabra. Ben, os temas importantes hai que debatilos, alcaldes, e polo menos que os veciños teñan información e non intentar tapar. Ben, vamos a ver, señor Alejandro, tú dixo que reduciu o reconocemento a mitad, 1 millón. 1 millón é este, porque aquí xa nos anuncian como mínimo 343.000 euros, que é facturas que entraron no mes de xaneiro. Por certo, isto non lo den en formato Excel. As outras, que eran 1.050.000 que eran o grueso, se lle dixo que nos den en formato Excel para poder contrastalas ben, pero eso non. Non vai ser que temos máis cousas que hai por escondidas. E lle lembro que en outubro do 24 estábamos co cuarto reconocemento do 2024. En outubro. O sea que, daqui a outubro, a mellor ainda veñen 2, 3, ou a saber o que veñen. Ahora vamos con 1.050.000. Inicialmente, pero usted sabe perfectamente que non vamos quedar. Dixo usted antes que parte deste reconocimiento é porque para atender obras e servicios que os grupos da oposición solicitaban vía rogos.
non lle digo que non, que algúns que non. Ou tamén nos gustaría que esas obras e servicios non se adjudicaran a dedo, porque pedir orzamento non pediron. Son todos obras e servicios adjudicados a dedo. E sempre as mesmas empresas. Falaba de que, me preguntaba se os traballos estaban feitos ou non. Aquí a cuestión non é se os traballos estaban feitos. A cuestión é, vostede lle dixo a empresa, ao proveedor, que lle podía pagar en tempo e plazo. Lle dixo que tiña cartas para poder pagarle. Fixo a consiguiente retención de crédito. Falou con intervención e fixo a retención de crédito para poder pagarle ese proveedor. Non, verdad? Que non é cuestión de que se fixo o traballo, non, se está ben feito ou está mal feito. Usted ya vertido aos proveedores eso. Algúns ou mellor se sabían, outros non. E usted sabe perfectamente que é así. Non sei se me chamou mentiroso antes, porque dixen que os seguros que... Mire, aquí miro na relación. Unha factura pendiente. Ramo accidente colectivo. Será o seguro colectivo de accidentes do personal do Concello. 1.696 euros. Está pendiente. Home, salvo que mellor usted adiantar os teus cartos do seu bolsillo e o Concello os entregue. Lo dudo. Pero aquí figura pendiente. Por tanto, non estamos mentindo. Home, se usted ten unha fórmula máxica para que conste, como non sei esa, pois non sei. E mire, despois, pois mire, pois bueno, vexo que o señor Salustiano, pois creo que estamos de acordo no tema da relación de orden de pago, que o vimos dicindo ano tras ano, así os recollo os respectivos informes de intervención, eso está a orden do día. Iso é todos os anos. Todos os anos pasa o mesmo. E todos os anos está o mesmo copia e pega do informe de intervención. Bueno, despois, resulta-nos tamén curioso que haxa facturas pendientes por compra de paraguas, que a publicidade ASC famosa, que os usen os concelleiros actuales e ex-concelleiros, paraguas pagados ou que se van a pagar con fondos deste Concello, pero bueno, e non pasa nada. Paraguas para o servicio dos concelleiros do Monte Salceda e os concelleiros. Nada máis, non, como dicía o señor Salustiano, non quero usar outras palabras malsonantes. Gracias, alcaldes. 4 minutos usados da segunda quenda. Partido Socialista. Primeiro puntualizar que creo que non falei en nome de ninguén, e se o fixen, disculpas. Non, faralches en plural, igual foi un erro, pero sí que no texto viña en plural. Sí, pero bueno, era en relación á transparencia que creo que se debe proceder cando haxa uns orzamentos. Segundo, decirlle a Alex que non se trata xa de tanto de reducir o REC como senón de parar ese procedimento e a estas alturas xa deberíamos estar falando dos orzamentos. E nós xa na anterior vez que debatimos un REC xa dixemos que era o último que íbamos a apoiar e vamos a ser consecuentes co que dixemos nesa ocasión. Grupo Mixto. Ben, en todo caso, unha vez escoitado o concelleiro, eu diríalle que ten que falar ou, cando menos, responder o informe de tesorería cando fala da orde na que se pagan as facturas, porque non o inventamos ninguén, consta nun informe. En todo caso, se o informe é incorrecto en canto a que non se poden ter en conta unhas partidas con outras polas subvencións que cubren determinados gastos, debería constar aquí. Aquí non consta iso, entón quero pensar que se refire en xenérico a unha práctica que non é nada honesta, se é que existe. Nos di o señor Rodríguez Canosa que hai dúbidas sobre os ingresos previstos. Eu, a estas alturas do ano, eu non sei como fixeron os concellos que xa teñen aprobado os orzamentos. Ou fixeron mal os cálculos. De todos xeitos, eu casi preferiría que houbera un orzamento con algún problema de cálculos de ingresos a non haber ningún. O sea,
preferible un mal orzamento a non haber ningún, porque non haber ningún lévanos a que cada 2-3 meses teñamos unha situación deste tipo e teñamos o mesmo debate aquí. E non se saiba, ao final, a que se destinan os cartos. Simplemente se vai pagando o que se vai gastando. Iso nós queremos que isto mude, non? Logo, eu non sei, na relación que se nos pasou de facturas a 31 de xaneiro, as pendentes, a nós non nos dan as sumas correctas, pero en todo caso hai cando menos aquí máis de 100.000 euros, non sei se hai despiste. En todo caso, nós vamos facer unha pregunta, dirixir un escrito e preguntar a que se debe este descuadre de números, porque non nos cadra entre o que se trae hoxe aquí, as facturas pendentes, e logo o que nos din os informes de tesourería a respecto de facturas que estaban pendentes de pago a 31 de decembro. Ben, pois, sí, Unha rápida aclaración. podes pechar. 2 minutos, simplemente para contestar ya Antano. O tema famoso dos formatos, que subimos as facturas nun formato, noutro, eso non un traballo noso, un traballo técnico do programa informático, sale nese formato e non lle teño nada que dicir. Respecto do listado de facturas que se subiu, é un listado de facturas que se pagan con fondos propios, o sea, é el listado xeral de facturas, non son facturas que se van a pagar solo con este recoñecemento. O sea, un listado, vostedes pediron un listado xenérico de todas as facturas hasta 31 de xaneiro e pasou si es un listado de todas as facturas a 31 de xaneiro. Hai facturas que incluyen subvención, que teñen subvención, hai facturas de servicios que están licitados, o sea, hai moitas facturas, non todas van, nin todas van a REC, nin todas irán a fondos propios, sino que tamén hai esas facturas. E o que me falaba de que hai concellos que sí que teñen aprobado o orzamento, é o que lle comentaba antes. Sí, claro, ti podes preparar un orzamento cas cifras que che pasa ao Estado que vas a ingresar, pero si un mes despois che pasa unhas cifras de repente che dice vais a ingresar 300.000 euros menos, tes que facer un acordo de non disponibilidade de crédito. Por lo tanto, de repente te contas con uns ingresos de 5 millóns de euros, imagínate, e de repente te dicen que non, que solo 4.700.000, e tens que facer un acordo de non disponibilidade de crédito, unha figura bastante máis complicada, como supoño que saberás, por lo tanto, tamén evitar. É un marrón para os outros concellos que xa aprobaron orzamentos, sí. É un marrón que nos viu o imposto de Madrid, sí, é un marrón que nos viu o imposto de Madrid, pero tamén, ahora que podemos intentar evitalo. E pouco máis, simplemente finalizar co de Saúl, no? que isto non se pode parar de repente, evidentemente, hai que intentar paralo pouco a pouco, e insisto, é o que estamos intentando facer, irlo parando pouco a pouco. Reducción nun 50% do recoñecemento extraoficial de crédito e, bueno, penso que un esforzo importante que se realizou e que se leva realizado. E respecto ao informe de tesorería que tanto le, insisto, no informe de tesorería fala de facturas en xeral, non fala solo de facturas con fondos propios, pode falar vostede ca tesoreira municipal cando queira, pero o que comentaba, período medio de pago 55,57 días, que miraremos en último punto, se queren debatilo, fai un ano, o primeiro trimestre de 2024 era de 153 días, despois fomoslo baixando a 114 días, no terceiro trimestre baixámoslo a 98 días e agora baixámoslo en 55 días. Bueno, creo que se está facendo un esforzo importante, se está intentando cumprir en toda a medida do posible cos pagamentos rápidos en forma e reducindo o REC. Por lo tanto, bueno, isto non é como dice Joaquín, que é o desastre absoluto, sino que, bueno, como podes comprobar con informes, con datos e con cifras e non con palabrería, como suele facer o concelleiro do Partido Popular, estamos traballando na senda do bo camiño. Pois ben, antes de pasar a dar lectura ao acordo, a min sí que me gustaría puntualizar, porque Joaquín ten unha costume habitual que é embarrar sempre o terreo de xogo con un montón de cifras e de frases incompletas, descontextualizadas e que para min non informan, desinforman a veciñanza. Insiste no pago de facturas pendentes do seguro, haberá algunha factura pendente de pago, pero iso non quere decir que estean sin cobertura, porque os servicios se licitaron, polo tanto,
están operativos os seguros. Joaquín, debería sabelo iso despois de máis de 30 anos debe levar na corporación, polo menos debería ter claro que se un servicio se licita ten cobertura a pesar de que unha factura estea pendente de pago. Logo reitera e repite unha e outra vez os problemas ca gasolineira de Salceda. Sentouse algunha vez ca nova xerencia? Coñéceo? Sabe si quere traballar co Concello ou traballa con algunha administración pública? Fala sin coñecemento ningún. Xa o fixo cos anteriores xerentes metendos nunha complicación por traelos a este pleno e falar e dar nomes e volve a facelo con esta persoa. Sentouse algunha vez con esa persoa? Eu sí. E hai motivos máis que suficientes polos que non traballa cas administracións, incluído este Concello. E máis, a xerencia é ourensana, non é salcedense. Por si ese dato lle vale, eu non son tan excluinte nin tan localista, E este Concello ofreceulle traballar con el. E, bueno, do paraguas de SC creo que xa non vale a pena, non, entrar nelo. Porque podemos baixar o almacén e ver todo o que hai acumulado aí debaixo da súa época. Pois podemos velo, E máis, dá para un chascarrillo perfecto de lojito político. Xa o estou vendo. Vai a ser perfecto. En todo caso, hai que ser serios. E este é un punto importante no que traemos 1.051.389 euros que podemos e debemos pagar a aqueles proveedores e persoas autónomas que prestaron servicios e facturas que foron de servicios e de traballos feitos neste Concello. E que hai que pagar. A mí meus pais enseñaronme a pagar cando debo. Hai diñeiro para elo, polo tanto, hai que pagar. E é unha absoluta irresponsabilidade por parte dos partidos políticos non pagar a xente que se lle debeda. E iso ten que quedar claro. Os servizos foron prestados, os suministros de bens e servicios por parte de terceiras existiron, foron facturados e foron conformados por este equipo de goberno. Polo tanto, hai que pagar. Acordo. Aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2025 correspondente a exercicios anteriores que se relacionan no expediente número 389/2025. Facturas correspondentes a gastos do exercicio 2024, así como as presentadas en xaneiro do presente ano 2025 e que non pudieron ser tramitadas con cargo orzamento de gastos do exercicio 2024 ao cal corresponden, así como a cantidade correspondente ao ano 2024 derivado do convenio para a xestión do edificio da antiga Escola de Entenza, asignación a grupos políticos do segundo semestre de 2024 e asistencias a órganos colexiados do segundo semestre de 2024, ascendendo total a 1.051.389,86 aos efectos de dar ao mesmo a oportuna aplicación con cargo orzamento do exercicio 2025 nesta data prorrogado do ano 2022 previo levantamento do reparo formulado a efecto pola intervención municipal. Votos a favor deste acordo? Abstencións? Votos en contra? Movemento Salceda, votos a favor, abstención do BNG e votos en contra do Partido Popular e o Partido Socialista. Queda rexeitado este acordo. Pasamos ao punto 3 da orde do día, o expediente 392/2025, a aprobación do proxecto de mellora da pavimentación no lugar do Coto da Revolta en Par de Rubias. Ben, falamos da mellora da contorna do IES, un vial que conta cunha lonxitude de 291 metros, unha anchura media en todo o seu treito de 5,80 metros, vanse a realizar ademais tiras de ensanche necesarias comprendidas entre 1 e 1,50 metros para xerar unha anchura media en todo o vial de 6,70 metros. Imos mellorar ademais neste proxecto, así está recollido o drenaxe de augas pluviais con cunetas triangulares de formigón e asfaltado en todo o vial. Actuaránse tamén no ramal da traseira do pabillón, que é dunha lonxitude de 277 metros de longo e unha anchura de 3,80. Tamén se procederá ao encheamento desa estrada ata o final, ata onde se produce o estreitamento, onde non é posible darlle continuidade de momento a ese vial.
chegando a resultar de toda a plataforma pois unha media de 4,50 en casi todo o vial. O proxecto tamén consta de sinalización horizontal e vertical. Foi, ademais, tuvemos unha xuntanza in situ con dirección, onde fixeron aportacións e melloras tales como unha senda peonil, un entorno no que hai moitos nenos e nenas, pais e nais que asisten e acuden ali a diario, e creemos que o ancho da estrada dá o suficiente para permitir esa senda peonil, ademais dunha zona de lecer, de esparcemento, nun resalido que hai ali no vial, un resalido municipal, e que, xunto ca sinalización horizontal e vertical que vos decía antes, pois mellora a circulación e a seguridade, que diariamente son moitas as que ali se atopan. Este proxecto, ademais, xa ten financiación, imos presentalo ao antigo Plan Marco, que agora denominan máis Camiño ou Camiño Rural. Camiña Rural ten unha nova denominación, pero para que sepades todo, son os fondos da Xunta destinado á mellora de viais, antes Marco e agora Camiña. Por un importe de 57.141,50. Ese será o importe total deste proxecto que hoxe traemos a este pleno para a súa aprobación. Palabras, acórdate por mo tempo, Marcos. Partido Popular. Boas noites, os membros da Corporación, veciños presentes neste salón de plenos e os veciños que nos estén escoitando en directo e aqueles que o fagan cando así o consideren. Ben, quero comenzar a miña intervención felicitando máis ao compañero Joaquín polo traballo no punto anterior, demostrando que sabe do que fala e que se traballa os asuntos a tratar no pleno. Nos alegramos que por fin traían a mellora deste camiño, aínda que, dicindo a verdade, non é o que nos gustaría que trouxese, como así o levamos manifestado nos últimos tempos, nos programas electorais e nas propostas que fixemos a este pleno e que na moción que presentamos debaterimos máis adiante no día de hoxe. O certo é verdade que unha parte do que se vai a mellorar con esta obra de asfaltado dese vial que circunvala nunha parte ao perímetro do IES Pedrarrubias e tamén a prolongación que vai hacia as casas na parte traseira do pabillón, dirección á Revolta, para que se me entenda hacia a casa do señor Marcial, pois levamos anos reiterando a petición da mellora dese camiño, da situación lamentable na que se atopaba e na que se atopa, e por eso presentamos unha serie de escritos no seu momento, e o último, non é o último, un dos que presentamos xa data do ano 2022, onde amosábamos o estado naquele momento do camiño. máis adiante, e xa antes habíamos feito outras peticións ao respecto, e máis adiante xa presentamos co compañeiro Luís prolongar ese camiño para darlle continuidade de saída hacia a carretera a estrada que vai dende a Revolta, a dirección ao Penedo Redondo, e así darlle saída e conectar esa parte traseira do pabellón e esas vivendas que ali hai co barrio, a parte alta do barrio da Revolta, dirección ao Penedo Redondo. Eso non se contempla neste proxecto, se asfalta ou se vai asfaltar só hasta onde está agora mesmo, hasta onde se pode, digamos, circular con vehículo, e tamén vai asfaltar a outra parte, digamos, vendo de frente o instituto, a marxen dereita dese vial, parando naquela marquesiña que hai ali. Dixo a señora alcaldesa que se vai a facer, dixo textualmente agora, que se iba a facer cunetas en todo ese asfaltado. No proxecto non está, só está unha parte, e despois, dixo que se vai facer unha senda, unha serie de cousas que non está no proxecto, e, tamén habían dito que iban a facer unha senda hacia o Borralliño, e xa mirou, a senda a día de hoxe está sin facer. Unha cousa é dicirle outra cousa e facelo. Sexa como sexa, nós, lóxicamente, vamos a apoiar o asfaltado destes viais municipais, ao noso pesar, que non traia un proxecto ambicioso que logo debatiremos, que xa presentamos no seu momento, que xa anunciamos públicamente, e que esperamos contar co apoio da Corporación para que si se faga un proxecto de urbanización dese entorno do IES Pedrarrubias,
que ben o merecen os nosos alumnos e tamén os mestres e os pais que ali nos desplazamos a diario. Partido Socialista. Boas noites a todas e a todos. Pois, evidentemente, apoiamos a mellora dos viais arredor do IESPRE das Rubias, todo o que se deixa mellorar, sobre todo nun centro con tanto tráfico e con tanta necesidade, de feito, polo mal que están os camiños de arredor, pois non, evidentemente vamos a apoiar a proposta. Grupo Mixto. Bueno, coincidimos con o resto dos grupos en que é necesaria esta mellora. Tal vez houbera sido bo debater esa moción que se trae do Partido Popular a ver se era factible incorporarla aquí, pero, bueno, este proxecto está feito, eu creo que debemos aproveitalo e darlle unha mellora, cando menos, ainda que sexa incompleta, a aquela zona. Ben, eu, sí, evidentemente, eu son tamén unha persona ambiciosa cando se trata de exixir para os meus veciños e veciñas e para o meu povo. Son a máis exixente, incluso moi exixente conmigo mesma. Eu creo que ser ambiciosos, como dixo Joaquín tamén na comisión, e acabas de repetir ti, Santiago, sería terlle exixido a Xunta de Galicia que nunha obra de 3,5 millóns na contorna de un instituto, como xa fixo en outros lugares, e despois de vehículos pesados e de ter ali durante moito tempo pois maquinaria, hubera acondicionado ese espacio e nós agora huberamos podido utilizar 57.141 euros pois para outros viales do noso municipio que teñen moita necesidade de ser mellorados. Iso eu chamolle ser ambiciosos e pelexar polos dereitos dos veciños e veciñas e que redunde precisamente neles na mellor calidade dos servicios. Dito isto, pasamos a ler o acordo ou queredes unha, pois adiante, tes a segunda quenda. Me parece moi ben, señora alcaldesa, e me gustaría saber se hai algún documento de petición pola súa parte a Xunta de Galicia ao respecto. Porque está moi ben que o diga aquí, pero vostede fixo esa xestión. Ten con que demostrar que fixe esa xestión diante da Xunta para exigir que fixera ou que financiara ese asfaltado. Porque hai que decir que o camiño é municipal, non é propiedade da Xunta nin de ninguén. Entón está moi ben que aquí diga o que diga, pero usted fixa a súa xestión ao respecto como alcaldesa que é do noso concello para defender, según vostede, os intereses de todos nós. O fixo. E vostede non só non a fixo, senón que lle exixe a este goberno que asuma e que gaste un dinheiro que podía ser para outra cousa. Señora alcaldesa, estou falando eu, estáme tamén dormido. Cando se lle desmontan as medias verdades, claro, queda en evidencia. Vostede é a que goberna, non? Digo eu. Entonces, vostede pretende que nos fagamos cousas que non nos competen, cando as facemos se enfada, e cando non as facemos dice que debíamos facer cando son cousas súas. Entón, aclárese usted se eu non é, ou se exerce ou non exerce, do que supoño que é. Digo eu. Entonces, xa está ben de manipular. Dedíquese a traballar, non tergiverse, non manipule, non minta, e o que molesta é que presentemos un proxecto bastante máis ambicioso do que vostedes queren facer ali, e vostedes que están facendo, como se ha demostrado, non este ano nin o anterior, sino todos eses anos para atrás, e ir parcheando. Proba está, nas inmediacións do IES, o que fixeron ca carretera que vai ao Borralliño. Mellorouse con que respecto ao que estaba, por suposto. Ahora, quedou ben aquilo? Pois non, un desastre. Mira como está aquela carretera. Claro, parchearon aquilo, sacaron ali un pouco 4 curvas e punto, entón, cubriron o expediente e entón fixeron vostedes unha alardear dun gran proxecto. Mire, señora alcaldesa, a xente xa non comulga. Entonces, deixese vostede de botar cohetes ao aire, dedíquese a xestionar e intente pois acertar polo ben de todos e tendrá o noso apoio. Eu creo que non dice as cousas non dice a verdade non a dice nunca, iso tamén é certo. A pregunta é, vostede non cree que estes 57.000 euros non serían mellor invertidos noutras estradas municipais que na contorna do IES despois de gastar 3 millóns? E voulle dicir unha cousa, esta alcaldesa xestiona para ben e para mal, efectivamente, e xestiona tamén xunto co seu equipo para conseguir o saneamento de Entenza, o saneamento de Cerquido. Non a xestión non a fan outros, nin a consiguen outros.
esta alcaldesa xestiona para o bo e para o malo. Xa sabe polo que lle digo, non? Xa sabe polo que lle digo. Non, vamos a ler o acordo que xa lle din tempo de 2 minutos a súa réplica. Xa lle dinlle 2 minutos. Acordo, primeiro, xa lle din 2 minutos, Santi, e non lle correspondían. Dinlle 2 minutos que non lle correspondían. Logo vas a ter máis quendas, podes rebatirme todo o que queiras. Pero hai quen defende os intereses dos veciños e hai quen defende outro tipo de intereses, como os do seu partido. E queda demostrado cada pleno que celebramos. Acordo. Por 3 propostas positivas queda demostrado que non defendemos o noso partido e non os veciños. Vale, Santi. Primeiro, aprobar o referenciado proxecto de obras denominado Mellora de Pavimentación no lugar do Coto da Revolta, Parderrubias, redactado por o enxeñeiro de Camiños, Canais e Portos Javier Carballo Núñez, de data 16 de 2 de 2025, ascendendo o total do orzamento da contrata a 57.141,50, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 9.917,12, o presuposto sen IBE a 47.224,38, e segundo, que se leva a cabo o reformulo do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor desta proposta? Unanimidade. Pasamos ao cuarto dos puntos, o expediente 2555/2024, a modificación da relación dos postos de traballo. Vai a defender este punto o concelleiro de personal, Alex. Pois ben, traemos aquí a este pleno a aprobación da primeira modificación da relación de postos de traballo do Concello de Salceda de Caselas. Esta relación de postos de traballo vaise, sobre todo, para incluir un catálogo de segunda actividade da Policía Local, un catálogo formado por 2 prazas de segunda actividade e tamén para dotar o Concello no cadro de persoal ao posto de técnica de medio ambiente e ordenación do territorio. Esta RPT foi debatida na Mesa Xeral de Negociación, como así informa como así sale no informe de Secretaría. Levouse hasta en 3 ocasións a esa mesa, conta co visto bo da parte sindical e polo tanto, unha vez que pasou por ese trámite, traémola ao pleno, que é o lugar onde tense que aprobar isto. A plaza da técnica, como dicen, de medio ambiente e ordenación do territorio, unha plaza que temos que crear despois dunha sentencia. E a segunda actividade da Policía Local, como ben sabedes, xa hai un policía, unha persoa que está exercendo a segunda actividade e, polo tanto, creando este catálogo, podría quedar vacante unha dos postos, polo que a Policía Local, o cadro de persoal da Policía Local podría aumentar, non? Desta forma, poderíamos crear novas prazas, contar cun novo ou nova axente de policía e quedaría un cadro de persoal da Policía Local con 9 personas, non? Pouco a pouco intentar ir mellorando en todos os aspectos que se poden e así o intentamos a facer. Nada, como sempre digo, se tedes calquer dúbida, calquera cuestión, comentar tamén que este documento é un documento distinto que se leva a comisión, porque sí que se correxiron algunhas indicacións que nos trasladaron os restantes grupos. Trouxose o documento correxido e iso, se teñen calquera dúbida, aquí estamos. Palabras, Partido Popular. En que variou o documento? Porque na comisión foi o documento o que foi. Non sei, o señor concelleiro pode explicar. Porque aquí nadie nos enteramos desa modificación, salvo que incorporaran o último día e a última hora o expediente. Unha cantidade da que se falou. Sí, na comisión falaste de que había un erro, de que había 2 cantidades distintas. Había unha no cadro, na ficha de persoal, e outro no resumo no anterior, non? Unha vez salimos da comisión, falamos cos técnicos que elaboran esta memoria, pedimos que correxira o documento, e o documento incorporouse o pleno correxido. Despois das comisións, moitas veces, sempre hai que traballar, hai que preparar cousas, hai que modificar documentos para traerlos ben ao pleno. Ben, correcto. Xa deberían ir á comisión ben preparados e revisados. Lle lembro, como falaremos despois, do reglamento de circulación, que de traca, xa lle falaremos despois. Ben, acabo de dicir a vostedes, sin mal non entendín,
que este documento, este expediente, tiña o visto da parte sindical. Onde está recollido eso? Porque nas actas de mesa de negociación, que eu sepa, non está recollido en ningún lado. Por lo menos nas actas que ustedes nos subiron ao expediente. Tengo que da parte sindical, de algún representante dos traballadores? Meu? Non deben de leros, pero a ver se me xa usted solamente que está en a man a demosarme onde está esa votación. Ben, pois este expediente aprobouse inicialmente polo ano fai 4 anos, polo ano 21, comprendía un total 835 páxinas e aprobouse naquela sin consenso dos representantes sindicales. E máis, foi un expediente que se puso encima na mesa tipo plan calzador. 5 días tuvemos para mirar ese expediente e, como xa digo, aprobou naquela o goberno sin contar co apoio da parte sindical, de ningún representante da parte sindical. Nos 3 meses máis tarde, en abril do 21, presentamos un escrito para que non se elevara definitivo ese expediente mentre non se consensuara ca parte sindical. O goberno fixo caso omiso a esa petición nosa e seguiu pa diante. Ben, ahora nos traen unha modificación deste RPT, máis ben unha creación do posto, como dice o concelleiro, de técnico-técnica de medio ambiente e ordenación do territorio, personal laboral fixo, e a creación de 2 plazas de policía local de segunda actividade sin que a data dose, reitero, haxa consenso, acordo ca parte sindical. Ben, a mesa de negociación, como creo que temos claro todo o mundo, pois é para intentar consensuar cos representantes sindicales os acordos respecto do personal, consensuar, intentar negociar, só di o propio nombre. Non é un mero trámite como está usando este goberno. Convoca a mesa de negociación porque así o dice a lei, que ten que convocala, pero que negociación como tal non existe. E basta con ler as actas. Non existe. É máis. Eu vou poñer un exemplo do interese negociador da nosa alcaldesa. Digo interese negociador entre comillas. Hai unha ata de xuño do 2024 donde un dos representantes sindicales pois pregunta ou pide que se trate que cando se vai a acordar ou cando se vai a negociar o acordo regulador do personal funcionario. A señora alcaldesa contesta textualmente, indica que para a seguinte mesa se traerá ese punto na orden do día. Pois hubo unha mesa en novembro, hubo outra mesa en decembro, ese punto non viu orden do día. Só algo que ustedes o negociaran e non o recolleran en ata. Pero nas 2 actas que hubo a posteriori non están. Por que non se resolve a situación que hai co conserxe notificador? Que hai unha sentencia do TSJ. Que pasa cas auxiliares administrativas que por sentencia se lle reconocen que están realizando funcións de administrativo, como así o preguntou tamén está recollido nun ata un representante sindical. E nós nos preguntamos, de 4 anos para cá, que se aprobou a RPT, en que se mellorou a nivel laboral? En que se mellorou? Sabe onde non se mellorou? Nos miles e miles de euros que se levan gastado en gastos xurídicos e judiciales. Miles e miles de euros. Todo eso por non negociar o documento inicial do ano 21 con representantes sindicales. Sentencia tras sentencia o noso Consello a pagar. Pero igual, debe ser que ustedes, como non viven, algúns non viven en Salceda, non pagan impostos en Salceda, pois dalle o mismo. Pero miles de euros. Algún día traeremos a pleno ese dato. Porque é importante, que se podían haber aforrado e destinalo a outras causas, como acaba de decir a señora alcaldesa. Eso é onde hai que mirar. Gracias, alcaldesa.
Levas 6 minutos. Sí que o sinto por ti, Vanessa, pero non vou entrar nesa baixeza. A mí non me importa que vivas en Salvaterra. Palabras. PSOE. PSOE. Adiante. Bueno, Adiante. Por iso non entro nesa baixeza. bueno. Vamos, Xurxo. Bueno. Bueno, boas noites de novo. Bueno, unha dúbida que teño coa comisión de outro día, que igual me liei, que, bueno, comentou algo agora Joaquín. Eu entendín que viña hoxe tamén o da modificación, o sea, do conserxe notificador, entendín que viña tamén. O sea, eu a comisión fun co un impreso no que viña modificación das características do posto de conserxe notificador. Por iso me sorprendeu que realmente hoxe non entre iso no... Non, de feito, na comisión dixose que como non houbera acordo, precisamente non se traía. Vale, perfecto. Pois, aparte daquela variación na cantidade de un dos postos que bueno, comentou ali Joaquín, que si recordo telo visto, pois eu entendín que viña tamén a... O conserxe, sí. O conserxe, bueno, que xa había consenso para aprobar a modificación de bueno, pois esperemos que sexa o antes posible, e bueno, se hai sentenza xudicial, pois evitar maiores gastos e maiores pérdidas de tempo, nada máis. Grupo mixto? Ben, cando a norma obriga a negociar, pero non obriga a chegar a acordos, o problema é que a vontade de negociación dilúese, non? Iso pasa nesta mesa de negociación e pasa en calquera outra que teña a mesma estrutura ou a mesma obriga, non? Nós, en todo caso, alegrámonos de entrada de que quede un dos postos que se traía de modificación fora, a ver se é posible que veña mellor do que viña. En todo caso, lamentar que desta adaptación ou desta modificación parcial das dúas prazas das que se fala, unha é por obriga dunha sentenza. É lamentable. É lamentable que en materia persoal este Concello funciona a base de sentenzas, non? Sobre todo porque casi nunca gaña unha, pero os abogados que levan os casos, mirámoslo na relación de facturas, cobran todos, non? Quizás había que, por parte do goberno local, facer unha reflexión sobre a materia de personal, como se leva e con que criterios realmente se está continuamente pleiteando, non? Porque os pleitos sabemos que engana de entrada, sempre os mesmos, os abogados. O que non está claro, e aquí nos remitimos aos resultados, é que este Concello de momento tivera beneficio, globalmente falando, na cantidad de pleitos que leva xenerado co personal. Nós dixemos na comisión que non apoiaríamos o tema na medida en que o apoio dos representantes sindicais non existe, ou polo menos a nós se nos informa que non existe. Na acta, efectivamente, na última acta non consta, e o que se nos di é que non había acordo, cando menos non había acordo firme no posto que se acaba de retirar. Sendo así, imos apoiar, pero agardamos que a próxima modificación que se traia, porque aí hai unha sentencia que obriga a modificacións, que realmente o goberno local deixe de lado un pouco a súa postura de intransixencia, que parece que dura demasiado tempo, e a ver se no próximo pleno que se trae algo da RPT realmente podemos decir que se trae co consenso e co acordo de todas as partes que se sentan na mesa.
Segunda quenda, Movemento Salceda. Bueno, vexo que non estades moi atentos ás comisións informativas, Lembro vos que as comisións informativas serven para, precisamente, antes do pleno, resolver dúbidas. Na comisión informativa falamos, expliquei claramente que esta modificación era de 2 postos. De feito, falei dos 2 postos. Efectivamente, no documento había unha errata que incluía outro posto, pero non se falou en ningún momento na comisión dese posto. E máis, non viña a ficha descriptiva dese posto. En fin. Por un lado, Tano, non vou dicir que Tano non teña contactos e coñecidos nos sindicatos, non vou ser o que diga iso, dice que sí que hai acordo. Por outro lado, Joaquín dice que non hai acordo. Non sei, que terá máis coñecementos. É moi simple, Joaquín. Vostede dixo que leo as actas, ben? Eu, repasando as actas, vexo moi claro o acordo. Non está escrito explícitamente, xa yo dixen. Do posto de policía, da segunda actividade de policía local, como pode ver nas actas, na acta do 5 de xuño, na acta do 24 de xuño, o que reclamaban os sindicatos era flexibilidade no horario laboral desa plaza. Esa plaza nun primeiro momento, e aparte creo que tamén vou explicarlo, este goberno propuxa, xa que hai unha das persoas que vai ocupar unha plaza solo pode facer turnos de mañá, sempre está de mañá, por prescripción médica, nos propoñemos que a outra plaza solo estuvera de tarde. Así, pois, cubríamos unha persoa pola mañá e outra pola tarde. Creíamos que era máis acaído para os servicios a veciñanza, que houbera un policía pola mañá e outro pola tarde. Aí atopámonos co enrocamento co desexo dos sindicatos, que nos dicían que non, que esa segunda plaza tiña que ser pola mañá e pola tarde. Polo tanto, nos pensábamos que non, pero cedimos e dixemos que, vale, como poden comprobar, estas plazas son rotatorias, pero como hai unha persoa que ten por prescripción médica só por facer mañáns, isto que quere dicir que na práctica haberá unha semana que haberá 2 policías a mañá e outra semana haberá, e non haberá ningún pola tarde, e outra semana haberá un pola mañá e pola tarde. Nos queríamos mellor a outro, pero decidimos, pois, proceder e facer unha concesión e apoiar o que nos estaban pedindo os sindicatos. Insisto, como pode ver nas actas, os sindicatos o que piden sobre a segunda actividade da policía local é iso. E se hai outra cousa, minte. Polo tanto, se piden flexibilizar o horario un de mañá e un de tarde e o que traemos é un de mañá e un de tarde, pois entendo que conta co acordo dos sindicatos. Non está explícito, pero, hai que saber ler entre liñas. A seguinte puesto, técnica, medio ambiente e ordenación do territorio, truxes unha primeira versión, cunhas valoracións, unha ficha de valoración que se fai en funcións das características do posto de traballo. Os sindicatos fixeron algunhas apreciacións sobre determinadas valoracións, truxes unha segunda versión, con esas modificacións nas valoracións, os sindicatos volveron a pedirnos que creían que había que modificar máis esa ficha, e volvemos a modificar. E na última acta de decembro, como pode ver, en ningún momento nadie da parte sindical pide que se modifique a RPT e esos 2 postos. Creo que pode mirar na acta. E se me dice o contrario, está mentindo. Entendo que se nesa acta nadie pide que se modifiquen estes postos, é que hai acordo. E realmente é que hai acordo. Se non traeríamos aquí non ten sentido traer unha modificación de RPT a este pleno. Para min, polo menos, que son o concelleiro de persoal, son concelleiro de persoal, non ten sentido. 4 minutos, Alex. Nada, simplemente iso. Pedirvos que, por favor, si que intentaré levar as cousas mellor vistas ás comisións para, a final, tamén é mellor para vos, porque así se poden explicar as cousas e non tedes que estudiar os procedimentos 2 veces. E respecto ao de sempre, Joaquín, ao final estás falache de todo, menos destes 2 postos, por cierto, postos moi importantes, sempre co afán de mellorar a prestación de servicios á veciñanza, sobre todo importantes que penso que para min a creación da segunda actividade da policía para poder dotar o noso concello de máis postos de policía e mellorar o cadro persoal da policía. Xo entendo. Adiante. Ben, señor alcaldesa, antes se me olvide, un non é de onde nace, senón onde pace. O sea que aplico o seu cuento. Mire, señor Alejandro, o de resolver dúdas, como vendeña usted dicir eso, nos tiñamos claro o que iba na comisión, nos tiñámoslo claro.
Ou non? Algún outro grupo non sei, eu respondo polo noso. Nos tiñámoslo claro. E se me fala usted de revisar dudas, eu lembro a ordenanza de circulación que vendrá despois, como viu este pleno. Como viu este pleno. Non me veña usted a hora de corrixir ou disipar dudas nas comisións. Señor Alejandro, se me acaba de reconocer que iba os datos erróneos o tema do salario da técnica. Acaba de reconocelo. O sea, é función nosa revisar ou é obligación súa traer a documentación correcta, ou máis correcto posible. Non descargue o mochuelo co tema. Non é descargar. Mire, onde está... Perdón, vou non interrumpir, porque xa lle dixen outro día... Por que me interrompe, alcaldesa? Pero... Manda usted, Volvo a manda decir, usted. quen preside. Sí, usted. Quere que yo diga secretaria, que sí, igual ten maior sí, o que hai que respetar os turnos. Pero tamén me pode rebatir podenme rebatir cando acabe o turno. Que eu podo cortar o pleno e dar as palabras cando eu queira. Perfecto, e o fago con maior dos respetos e con maiores... Non o fai con maior dos respetos. Ojalá o fixera. Ojalá o fixera. Non grito nin lle falto respeto a ninguén. Ojalá o fixera. Me pode rebatir, unha vez que remate a intervención, rebate, está na súa no seu dereito. Tiñase o debate, e vostede, como lle dixo, non pode ir eu falo que considero oportuno a cobrar, ten que levar os puntos preparados e queda manifestamente claro que non o fai. Eu falo que considero oportuno en cada punto. Solo faltaría que me soe a cabeza e decirme o que teño que falar e o que teño que defender. Solo faltaría, vamos. Solo faltaría. Pode continuar, alcaldesa? Pode. Bien. Me pode dicir, señor Alejandro, onde están as votacións co visto bo dos representantes sindicales? En que acta está recollido? A mellor resulta que o de mentir, igual mirou moito ao espello e vai rebotado. Onde está esa votación? Como dixo Gabriel, entón como se plasma o acordo visto bo? Por que non nos lee, que lle tempo a señora alcaldesa, por que non nos lee as intervencións dos representantes sindicales nesa última acta que me fala usted de decembro, ou mesmo de xuño? Por que non nos lee? Usted pensa que van recoller esa acta que queda evidente que están de acordo? Sí? Pois pide a señora alcaldesa que lle dé tempo, ou como dé a min, é igual. E lle leo toda a acta, que total son 3 páginas, a ver se se pode chegar á conclusión de que hai un visto bo dos representantes sindicales. É que vamos, pena que non estuveran aquí, que non os invitaran ao pleno. Pena que non estuveran aquí. En fin, e do técnico de medio ambiente, pois outro tanto do mismo, señor Alejandro. Se vai buscar a ata, busca a de xuño, aí hai unha votación, pero mire o que votaron os representantes sindicales. E respecto á plaza de técnica, o informe da señora secretaria municipal o pome en claro. Eu o da comisión, así o dixo tamén. Esa plaza non é de personal laboral fijo. As funcións que fan é de personal funcionariado. Por que non se iniciou un procedimento de funcionarización para esa plaza? Para que se vai a crear se esa plaza é competencia de personal funcionariado, as funcións que fan? Entón, estamos hoxe unha modificación e máis adiante habrá que traer outra, se teñen intención de resolver todo isto. Nada máis, señora alcaldesa. Ahora sí que rebáteme todo o que queira, que está no seu dereito. Partido Socialista? Nada, simplemente, vamos a apoiar estas plazas e, pedir que se solucione a plaza que eu pensei que viña tamén a este pleno e o que quede pendente por aí e intentar evitar tanto conflito xudicial. Grupo mixto? Ben, parece que non fun o único que na comisión non se enterou do que dixo o señor Canosa. Entonces, teremos que pensar se estábamos a maioría despistados ou o señor Canosa nos expresou ben. Eu dixen que antes clarexei de que a parte sindical, según a información que temos, estaba en contra de determinada situación respecto do posto que se retirou, do resto non. Entón, dai que admitamos a posibilidade de votar a favor. Na medida en que a próxima vez, a próxima RPT que veña aquí a modificarse, si ven nos mesmos termos nos que estaba agora ese posto que se retira, indudablemente volveremos a falar de votar en contra ou como moito externos. Ben,
pois antes de pasar a ler a proposta de alcaldía, a proposta de acordo, só dúas cousiñas. Os actos, bueno, en materia laboral, dice Joaquín que non fixemos nada. El foi concelleiro de personal dunha época que ademais recordo perfectamente porque me leín as actas e non vou reproducir o que se fixo cando el era concelleiro de personal. Vou a decir o que fixemos nós cando tivemos responsabilidades de persoal que foron durante a legislatura anterior. Esta alcaldesa que vos fala foi a responsable de personal e ahora mesmo é Ales. E durante estes 4 anos, pois, aprobamos a primeira RPT da historia do Concello de Salceda de Caselas, o primeiro convenio da historia do Concello de Salceda de Caselas, realizamos ademais a estabilización de emprego e, en materia laboral, próximamente seguiremos sacando prazas. Iso é o traballo en 4 anos que fixo este goberno. O seu prefiro non recordalo. Aprobar inicialmente, de conformidade cos antecedentes expostos no documento da modificación da relación de postos de traballo deste Concello redactado pola empresa JL Tudo Consulting SL e presentado en data 12 de 2 de 2025, registro número 25 RE318, resultante da última sesión da mesa de negociación de data 9 de 12 de 2025, segundo, publicar íntegramente a citada modificación da relación de postos de traballo na sede electrónica do Concello e publicar o presente acordo e a estructura de postos da RPT no boletín oficial da provincia. E terceiro, remitir unha copia á Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma no prazo de 30 días. Votos a favor? Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE, BNG, abstencións? A abstención do Partido Popular. Sai adiante este punto. Pasamos ao punto 5 da orde do día, o expediente 2225/2024, aprobación definitiva da ordenanza municipal de circulación. Ales, hoxe tes traballo arreo. Concelleiro de Tráfico. Sí, continuamos con o outro punto. Bueno, como ben sabe as persoas que forman esta corporación, o 30 de outubro, no pleno ordinario de outubro, trúxose a pleno a proposta para aprobouse inicialmente a ordenanza municipal de circulación. Logo, posteriormente, como a lei indica, estuvo en período de alegacións e unha vez pasadas esas alegacións, traemos a plena para a aprobación definitiva. Neste punto, sí que teño que agradecer o traballo feito polo Grupo Municipal do Partido Popular e ademais, máis concretamente, o concelleiro Iván, que se me olvidaba o nome, que asina estas alegacións por estas aportacións feitas a esta ordenanza, non? Aí o... Vale, iso, aportar en positivo, como creo que está aportando, polo tanto, tal como vos digo sempre, cando facedes cousas que non creo correctas, tamén teño que dicir cando facedes ben. Ademais da alegación presentada polo Partido Popular, houve tamén outra alegación presentada por a asociación La Peca, que é unha asociación de autocaravanistas, e foron as únicas alegacións. Por lo tanto, tenemos a proposta aquí a este pleno para aprobación definitiva, estimando e desestimando as alegacións que se presentaron. Como podes ver no expediente, o de estimar ou desestimar non é a criterio único deste goberno, sino que, baseámonos un pouco no informe técnico elaborado polo oficial xefe da Policía Local, que analizou as distintas alegacións e fixo un informe técnico dando a súa opinión respecto destas alegacións. Por lo tanto, entre esas alegacións, por un lado, a Asociación La Peca estímase a alegación que presentan, que para, na primeira versión prohibíase que aparcaran en todo o casco urbano e inclúese
a coletilla de que non poden aparcar as cabaranas no casco urbano, excepto nos lugares habilitados polo Concello, como pode ser pois, a zona de autocaravanas da Rúa Gándara. Logo, as alegacións presentadas polo Partido Popular, que sí que se estima pois, unha alegación na que había unha discordancia pois, no referente no artigo 43, no que se falaba das bicicletas. Depois tamén no artigo 45, no apartado B, tamén habría que corrixir un erro que a hora de redactar o artigo. E despois, a creación do artigo 47 bis, que xa nos centramos un pouco nos VMP, que a grande parte das alegacións eran referentes ás VMP. Os VMP son os vehículos de mobilidade persoal, que todos coñecemos como o máis común que se inclúe nestes vehículos, que son os patinetes eléctricos. Nesta alegación, o Partido Popular facía unha serie de suxestións ou de alegacións, e entre elas recollemos algunhas. Non recollense casi todas, como por exemplo a primeira, que fala da introducción dun apartado final no artigo 49, que fala do certificado de circulación. Por lo tanto, sí que se estima e crease unha disposición transitoria para que, para dar uns anos de marxe a xente que xa adquiriu un tipo de vehículo destes, e un marxe total hasta 2027 para que xa todos os VMPs teñan este certificado de circulación. Ademais, a posibilidade de crear tamén un rexistro municipal de vehículos de mobilidade personal. E o que sí que, de provisto e segundo o informe da Policía Local, sí que non se estima a reducción da idade mínima. Nun primeiro momento, nesta ordenanza, estaba marcado os 16 anos como idade mínima para poder conducir estes vehículos. O Partido Popular propuxo que fora menores de 16 anos. Unha vez máis, fixemos a consulta á Dirección Xeral de Tráfico, e eles, a súa recomendación é que se estableza en 16 anos. Non, eles mesmos están nun proxecto de lei para subir a idade mínima que se poden conducir os 16 anos, polo tanto, creemos acaído que se a Dirección Xeral de Tráfico nos recomenda que marquemos os 16 anos como idade mínima, pois creemos que o lóxico marcar esta idade mínima. Logo, e despois, estímase tamén algunhas correccións que se realizan no texto, e pouco máis, e nada máis respecto das alegacións. Un texto moi amplio que recolle moitos supostos, no que en algún momento algún dos grupos dicía que era moi redundante e que se repetían cousas. Insisto, son textos legais, textos que deben ser redundantes para non deixar marxe de interpretación. Calquera dúbida ca estimación ou desestimación destes alegacións. Ahora que eu penso, creo que non comentei unha que creo que a pasei de folla, que tamén os VMPs, que na primeira versión de que se truxo non prevíamos ni facíamos obrigatorio que estes vehículos tiveran que ter un seguro de responsabilidade civil, e nas alegacións do Partido Popular sí que nos propuñan que fose obrigatorio o seguro de responsabilidade civil, estimamos esa alegación e incluímos a obrigatoriedade do seguro de responsabilidade civil. Iso, nada máis. Calquer dúbida, calquer comentario, adiante. Partido Popular. Boas tardes, noites a todos e todas, o público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos siguen a través das redes sociales. No pleno do 30 de outubro de 2024, dentro do punto da orde do día, a aprobación inicial da Ordenanza Municipal de Circulación, o noso grupo abstúvose. Abstúvose ao considerar que se trataba dunha ordenanza mellorable tanto na forma como no contido, polo que manifestamos que durante o tempo de exposición ao público desta íbamos a presentar emendas de mellora ao texto definitivo para que volvesen ao pleno e fosen recollidas e aprobadas. Da mesma maneira, tamén se abría un plazo para que os diferentes grupos e colectivos alcedenses poidesen manifestar as súas máximas inquedanzas e propostas. O Grupo do Partido Popular presentou 6 alegacións referentes aos artigos
9.1, 43, 45, 47, 49 e 74, tales como veñen reflexadas no informe técnico. Alegacións que corrixen erratas, incongruencias e duplicidades, así como incorporan novos apartados referente a rexistro, control e seguridade. Alegacións que foron aceptadas salvo a referida ao artigo 9.1 e parcialmente ao artigo 49. No artigo 9.1 propuxemos suprimir o parágrafo terceiro por duplicidade co artigo 8.7. O noso entender, poderíamos deixar perfectamente un só, xa que nos dous fala da obriga do condutor dun vehículo a someterse ás probas para a detección de alcohol ou drogas. No referente ao artigo 49, se propuxo como novo requisito o seguro de responsabilidade civil, que sí foi aceptado, e tamén o de modificar a idade mínima para conducir un VMP, baixando a idade de 16 a 15 anos para aqueles que dispoñan do correspondente carné de ciclomotor, permiso de conducir AM. Esta segunda condición non foi aceptada. Non foi aceptada alegando o criterio da DXT según proxecto de modificación do Regulamento Xeral de Circulación 1428/2003 de 21 de novembro. Ante isto, manifestamos a nosa non conformidade a dito rechazo. Se un moza de 15 anos que dispoña do permiso AM pode conducir un ciclomotor, por que non vai poder conducir un patinete eléctrico? Se consultaron diferentes ordenanzas de concellos galegos, tales como Vigo e A Coruña, e outros a nivel nacional como Madrid e Sevilla, donde directamente poñen como idade mínima 15 anos. Ante isto, facemos unha emenda á proposta na que pedimos que se acepte tamén esta segunda condición referente ao artigo 49 e que se teña en consideración a todos os mozos e mozas de 15 anos e que dispoñan do permiso AM para que poidan facer uso dun vehículo VMP. De ser aceptada, o noso voto será favorable. E no outro caso, en contra. Moitas gracias. Ben, Partido Socialista. Hola, de novo. Unha puntualización. No artigo 39, en publicidade, establece a prohibición de emprego de dispositivos sonoros para a publicidade. Queríamos saber se coa tradición que temos aquí de festa, de comisións, de anunciar bingos e todo, queremos saber como vai afectar iso ao funcionamento tan arraigado aquí da publicidade para as comisións. Sí. Sigues Tita, e logo respostámoslle xa a Saúl. Ben, para nós a tramitación desta ordenanza naceu torcida. No seu momento propuxemos que se retirase para presentar un texto que considerábamos que o que se traía a pleno realmente era un desastre, así, para presentar nun pleno. O pleno foi soberano para decir que continuase a tramitación. Indudablemente, nós non participamos en cuestións posteriores na medida en que a nos gustaría traballar en mellorar unha ordenanza, pero non en correxir o que xa viña desfeito, non? Temos que dicir que toda esta modificación, esta ordenanza, xira todo alrededor dos vehículos de mobilidade persoal, polo cal xa no seu momento dixemos de que se era ese o asunto, actualizar a ordenanza vella para meter todo o disposto sobre vehículos de mobilidade personal, algo novedoso, pois que se fora por esa vía. Tampouco se aceptou. Lembro ben que cando preguntei por esta cuestión de publicidade, o señor Rodríguez Canosa manifestou de que o BNG único lle preocupaba eran as campañas electorais. Xa vexo que parece que preocupa bastante máis xente o tema que se mete aí e a ver como se dá coñecemento
ás persoas ou o tecido asociativo afectado. Creemos que se perde unha oportunidade boa de facer unha ordenanza moito máis completa, dixemos no seu momento, non se trata para nada que pasa cos viarios de titularidade municipal dentro das parroquias, límites de velocidade, límites de peso, non se fala de nada disso. Creemos que esta ordenanza simplemente cumple o trámite de meter un novo modelo de mobilidade, que son os vehículos de mobilidade personal, e lamentablemente se queda aí, nesa pobreza. Segunda quenda, Alex. Sí, nada, respostar así rápido. A Saúl, bueno, creo que xa o aclarei na comisión que preguntou, na ordenanza fala de que quedan prohibidos os anuncios con megafonías que poidan molestar, excepto os que conten con autorización. Hoxe en día hai moitas cousas, hai por exemplo, unha ordenanza do ornato que proíbe moitas actividades incívicas, como por exemplo, colocación de cartelerías por calquer lado ou por exemplo, as cartelerías que é máis claro, pero si contan con autorización do Concello sí que se poden colocar. Pero, bueno, insisto, hoxe vimos a falar das alegacións e non do resto do texto. Non xa pasou polo pleno, un período de alegacións, e respecto ao que dice Tano, home, non sei, creo que é unha incongruencia, non sei, enorme. Me estás dicindo que naceu mal, que ti estarías disposto a mellorar este texto. Non vin que entrara unha sola alegación do Grupo Mixto, porque non o mirei. Home, eu, sinceramente, esperaba a túa alegación. Unha alegación, pois iso, ben feita para mellorar o texto, igual que fixo o Partido Popular. Pois non. Incluso dixe, bueno, igual se despistou, a mellor entra un par de días máis tarde de cando acaba o plazo, pois eu estuve apurando. Pois non entrou. O seja, non me veñas a dicir que querías traballar un texto, dime que non te apetecía porte a analizarlo e a facer as alegacións e punto, e acabamos antes, non andas con estas cousas. E outro tema que xa che comentei na ocasións, a última, unha comisión, as parroquias, as carreteras parroquiais, as carreteras privadas, propiedade de comunidades de montes, etc. A policía local non son de competencia municipal. A competencia municipal está no casco urbano, en tráfico, en materia de tráfico. Xa cho comentei na comisión, xa cho dixen no anterior pleno, creo, non é a competencia, non é o que ven aquí. Polo resto, bueno, pouco máis que dicir, xa fixen resumo de por que se estimaban e desestimaban as alegacións e nada máis que dicir. Segunda quenda, Partido Popular. Respecto ao Regulamento Xeral de Circulación 1428/2003 do 21 de novembro, ao que fai referencia ao informe do xefe da Policía Local, a última actualización data do 21 de decembro do 2021. En este momento trátase dun proxecto de modificación. Non hai nada aprobado nin nada en vigor, polo que entendemos que perfectamente pode aceptar este punto de baixar a idade mínima para poder conducir un vehículo VMP estaría dentro do previsto. Segunda quenda, partidos, non? Grupo Mixto. Ben, eu entendo que o señor concelleiro quería que lle remendaran o desaguisado que trouxo ao pleno de outubro, non? Nós non participamos neso, indudablemente. Agora, podía decirme si está tan seguro de que os viarios de titularidade municipal dentro das parroquias, si non son competencia da policía local, quen marca as normas en canto a peso, en canto a velocidade neses viarios? Podía decirmo, porque non será a Guardia Civil que marque ese tipo de cousas. Cada estrada, cada camiño ten a súa titularidade e a administración a que ten que xestionalo. A non ser que haxa por aí concellos xestionando a limitación
de transporte pesado nas pistas parroquiais que se estean excedendo nas súas atribucións. Pode ser que haxa concellos por aí. Eu teño leído de algunhas cousas publicadas no boletín da provincia sobre limitacións de algúns concellos en determinados lugares en tránsito pesado. Será que se están excedendo? Eu non o creo. Eu creo que alguén ten que preocuparse como están os viarios das parroquias en dúas cousas como mínimo, velocidade e logo tránsito pesado. Sí, Alex. Bueno, aclarar, sí que é un proxecto de lei, pero bueno, é a recomendación. E simplemente diciría, Tano, eu dixen que as competencias en materia de tráfico non son da Policía Local, non son municipais. Busque onde quera, o sea, tráiame vostede se quere datos, é que non sei por que quere insistir en algo que incluso o oficial xefe da Policía Local así o di. Nada, non me vou a enredar máis contigo neste tema, xa che digo. Si tiveste a vosa oportunidade para mellorar o documento, para aportar as vosas alegacións e aportar as vosas melloras, non o fixestes, bueno, as vosas decisións. Ben, pois antes de someter a votación a aprobación definitiva da Ordenanza Municipal de Circulación, decir que recollemos a emenda de Iván, se ben considerábamos por recomendación da Policía Local que esta debería ser a idade, bueno, pois non temos ningún problema en aceptar esa emenda. Por lo tanto, someto a votación a aprobación definitiva da Ordenanza Municipal de Circulación. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor de Movemento Salceda, Partido Popular, PSOE e abstención do BNG. Sae adiante este punto. Pasamos ao punto 6, expediente 2708/2024, rectificación do inventario de bens 2024, camiños. Pois ben, sí, sin problema. Neste punto 6, inventario de camiños, traemos 3 camiños para incorporar o inventario, o primeiro pleno do 2025, e faise ademais necesario traer precisamente a esta sesión as variacións que se produciron no patrimonio do noso concello, neste caso con respecto aos vieiros municipais. O primeiro deles, permitidme que diga o noso querido e recoñecido Carreiro do Rollo, un camiño que só figuraba en parte como camiño público e logo das melloras realizadas a través do Plan Concellos 2023, queremos que se recolla a obra na súa totalidade e o percurso de todo o Carreiro sexa inventariado e traelo a este inventario de bens. Con esta incorporación pretendemos hoxe aprobalo e facer a súa incorporación. Unha obra que, ademais, como vos decía, creemos que foi un resultado magnífico, un traballo espléndido, froito, pois das boas ganas e do bo facer de moita xente, a Arquitectura Mun, a empresa local Rocas, o acordo da veciñanza co desenrolo de toda esta obra, unha obra que, ademais, trouxo saneamento, recoller de pluviais, solventar problemas de inundacións, salubridade, cumplimento de eliminar un dos puntos negros no plan de igualdade de protección ás mulleres, en fin, titularidade pública no seu momento que non tiña, era solo tiña titularidade pública, e agora convirtese en, ou pretendemos que así sexa, en camiño público. O segundo dos camiños é un camiño que coñezo moi ben porque era territorio da miña familia, dos meus bisavós concretamente, o camiño situado no Alto do Cairo, en Soutelo, que se recollen só 70 metros dese vial, deixáronse fora aproximadamente 65 metros, 65 metros que ademais están dotados de asfalto, de alumeado público e que agora eu creo que é de xustiza inventariar recollendo esa totalidade do camiño, que serían 135 metros e que conta cos servicios. E o terceiro dos camiños é no Regueiro, en Budiño, logo da urbanización
deste espazo onde viven moitos e moitas veciñas. Queremos incorporar ao inventario municipal de bens este camiño, este espazo. Moitos anos, ademais, de xestión e traballo de maneira conxunta deste goberno e de anteriores gobernos, ca financiación por parte dos veciños, por implicación, por tesón, disposta sempre a querer resolver un problema que ademais lle viu dado o total desorden urbanístico que reinaba en Salceda cando se autorizou a construción desta urbanización. Trouxo consecuencias terribles para os veciños e veciñas que viven ali. Logo de anos de traballo e, como vos decía antes, de loita desta xente, desta veciñanza, por fin hoxe podemos pechar ese círculo recollendo este camiño no inventario do Concello. Quero darlle as gracias personalmente a todos eles porque confiaron en min. Para min foron un exemplo de que ao final o pobo é quen máis se ordena e precisamente aquel espacio quedou ordenado ca vontade do pobo. Estes son os 3 camiños que pretendemos incluir no inventario de bens do noso Concello. Palabras, Partido Popular. Ben, como sempre decimos nestes casos, e o vamos a facer no día de hoxe, bueno, pois deberíase traer por separado estes camiños sempre e cuando pois non haxa unanimidade, polo menos por parte de un grupo, respecto de votar a favor de incorporar todos eles ao inventariado público de camiños, non? O certo de verdade tamén que a señora alcaldesa sempre decía que tiña que traer todos xuntos a finales de ano, e o certo é que hoxe estamos no inicio, xa no segundo mes, prácticamente no terceiro do ano 25, e trae a pleno pois a modificación e a incorporación ao inventario municipal de camiños estes 3 novos bens viarios, non? Por lo tanto, unha contradición unha vez máis. Por certo, algún deles, como é o caso do Alto do Cairo, do Cairo en Soutelo, unha petición xa feita en setembro do ano 22, firmada a petición dos veciños e avalado pola Comunidade de Montes, e que ven a pleno en febreiro. Ai, perdón, ao revés, perdón, sí, a parte de Chan. E se trae a pleno en febreiro do ano 25. En canto ao tema do... Perdón, eu creo que se equivocou. O que traemos hoxe o do Alto do Cairo e do que está falando é unha solicitude da Comunidade de Montes que entrou no 2022 e que outro día fixo mención o señor Joaquín na comisión. É así, non? Vale. Bueno, sí, claro que este o outro dali. Vale, sí, perdón. E quero dicir, efectivamente, entonces, como hai motivo aínda que este de setembro do ano 22, pois aínda non se trouxe a pleno, non? En canto ao Carril do Rollo, bueno, naquele momento, cando o goberno trouxo a pleno por aquel entón goberno bipartito Movemento Sociedade PSOE, pois nós non apoiamos aquela obra. Nos estuvemos ao considerar que era invertir dinheiro público en algo que no futuro pois tende a desaparecer no sentido de que hai que urbanizar todo ese ámbito, non? Mellor sería dedicar eses máis de 100.000 euros a facer un proxecto de ordenación urbanística de todo ese ámbito, desarrollalo e que quedase definitivo e, por lo tanto, non gastar ou malgastar o diñeiro de todos. Propoñíamos en aquel entón gastar unha serie de euros para mellorar ese carreiro e acondicionalo, cousa que nos motivou a non votar en contra, senón a externos, porque é certo que había que mellorar por todo ese carreiro. O carreiro que, a día de hoxe, eu particularmente me fijo sempre cada vez que paso pola Rúa Arroyo ou pola Rúa Vitoriano Pérez Vidal, e é certo de verdad que, salvo algunha excepción puntual, pois o uso ou o tránsito pois non é o que se pretende vender, non? Por suposto que quedou moito mellor do que estaba, pero pois eu me fijo e vexo a xente que anda por ese carreiro e todo iso podemos ver. Insisto, mellorou, por suposto, pero creo que era bastante mellor gastar ese diñeiro en facer un proxecto de urbanización completa, de redistribuir, poñer de acordo a todos eses propietarios e desarrollar urbanísticamente toda esa zona para non gastar varias veces o diñeiro de todos. En resumen, estamos de acordo en
en apoiar pois inventariar o camiño do Alto do Cairo en Soutelo e tamén o camiño no lugar do Regueiro en Budiño, no barrio de Rubindo, e nos abstendríamos no do Rollo, porque consideramos que a futuro pois pode haber, non son futurible, non son adivino, pero base a información que temos, documentos que hai por aí, pois pode haber algunha demanda judicial ao respecto. E, por lo tanto, nos abstendríamos en este punto. Por eso, solicitamos á señora alcaldesa que teña ben someter a votación por separado para darnos a posibilidade de votar diferente en cada un dos tres camiños. Por certo, e xa para rematar, decía a señora alcaldesa que no lugar do Regueiro emparaba o desastre urbanístico. Efectivamente, había persoeiros que non exercían éticamente ben a súa profesión, pero certo é verdad que as normas urbanísticas do noso concello siguen sendo as mesmas no ano 25 actualmente que en aqueles momentos de auxe urbanístico, non só en Salceda, senón en todos os lados. E como dixen antes e reitero, había grandes profesionales da construción e había pois auténticos crépulas que deixaban todo feito un desastre e deixaban colgado a moita xente e a moitas persoas, non? Dito isto, reitero que solicitamos que nos permita votar por separado estes tres puntos. Gracias. Partido Socialista. Vale, en canto aos tres camiños, pois decir, bueno, o do barrio do Regueiro, entendo que o da urbanización ao Regueiro, si era necesario, entendo que é necesario pasarlo a vees municipais. O do Coto do Cairo realmente é o que menos... Alto, o Coto está mal na proposta, pero é Alto do Cairo. O Alto do Cairo é o que menos coñezo, bueno, vino nos mapas e pouco máis. E en canto ao Carreiro do Rollo, bueno, eu debo ser das poucas persoas que usa habitualmente por cuestións obvias. Sí, evidentemente non ten un uso exagerado. Home, quero pensar que si se o vamos inventariar como ben municipal é que temos a seguridade de que non vai haber unha demanda. Simplemente quero decir iso. Grupo Mixto. Ben, referirme só ao tema do Carreiro do Rollo. Tal vez o que se trae hoxe aquí debía terse traído no ano 21 ou 22 antes de empezar a obra, porque, a verdade, hai que ter atrevemento a meterse nunha obra de 100 e pico mil euros e ter posteriormente o camiño para metelo como inventarialo como camiño municipal, non? En fin. Atrevemento é decir iso, sabendo que a titularidade era pública. Precisamente por iso a Deputación non puxo, por certo, Deputación do PSOE e do BNG naquel momento, ningún inconvinte en aprobar o proxecto, posto que o terreo era de titularidade pública. Outra cousa ben diferente é querer inventarialo e recollelo precisamente no inventario de camiños municipais. Segunda quenda. Non, podedes utilizar a segunda quenda se queredes. Non, vou a votalo de maneira conxunta de un punto e vanse a votar os tres camiños de maneira conxunta. Ben, pois como acaban de escoitar vostedes, a señora alcaldesa non nos permite votar por separado, entón nos pon en riba da mesa, pois ou aceptas ou non aceptas, non? Isto é o que se chama, en términos coloquiais, chantaxe. Non permitindo libremente, non é unha risa, non permitindo libremente, pois votar cousas distintas, porque nada ten que ver o Carreiro co Rollo, nada ten que ver a urbanización do Rubindo no lugar do Regueiro en Budiño e nada ten que ver co tramo da carretera municipal no Alto do Cairo en Soutelo. Son cousas moi diferentes e, por lo tanto, aquí o lo tomas ou lo dejas. Entón, este grupo pois non vai aceptar o chantaxe unha vez máis da señora alcaldesa, que xa non é a primeira vez, salvo aquela que conseguimos o apoio dos demais para que se retirase e se votase por separado. E máis, creo que incluso hai un acordo para que así fose a posteriori e que se en algún grupo, en algún momento, como é o caso en este momento deste grupo mayoritario da corporación, non estivese de acordo con algún dos camiños, permitir votar por separado.
polo tanto, o que vamos a facer para non perxudicar os veciños que teñen todo o dereito de que se recoñeza e, polo tanto, inventariar ese camiño que afecta as súas vivendas. E quero aquí tamén felicitar o bo traballo cando se fan ben as cousas na colaboración público-privada respecto daquele acordo que se fixo e se empezou a traballar xa no mandato anterior, tanto coa exalcaldesa Verónica Torón como a posteriori, no ámbito de mellora do lugar do Regueiro, no Rubindo, e, por tanto, cando as cousas se fan ben e se solucionan problemas aos veciños, pois creo que todos estamos de enhoraboa, e por iso non queremos nos aquí entorpecer eso, pero tamén é certo que se nos estará obligando a votar sí, no ou abstención aos tres camiños por igual, cando nos diríamos sí claramente no Rubindo, sí claramente no Alto do Cairo e abstención no caso do Carreiro do Rollo, pero a señora Cabeza non o acepta. Antes de someter a votación o acordo, é Alto do Cairo. Corríxolle, non con ninguna mala intención, é Alto do Cairo. Esta alcaldesa non segrega. Non é a primeira vez que se traen camiños de maneira conxunta e se votan de maneira conxunta, porque basicamente cumplen os requisitos de informe técnico favorable e de procedimento da secretaria. Polo tanto, vais a someter a votación os tres camiños que cumplen os requisitos. Debe ser o Partido Popular, non me interrumpan, por favor, non me interrumpan. Respetei a súa quenda. Se ten votado separado. Respetei a súa quenda educadamente e non os interrumpín en ningún momento. Non sei por que lles altera tanto o Carreiro do Rollo, ou si sei, porque é moi difícil xustificar cando metes o barco nas pedras e te pons en contra dunha obra que resulta que non é unha obra sinxelamente estética, senón que, como dixen antes, dá solución a unha zona que era insalubre, que non tiña saneamento, que non tiña abastecemento, que aínda por riba foi recoñecido co grande area do Colexio de Arquitectos de Galicia, que puxo a Salceda no mapa con esta obra, e todo o mundo nos felicita por esta obra, e o Partido Popular son os únicos que non ven a valía non só estética, sino funcional deste espazo. Claro, como votaron que non en contra do proxecto, como van votar agora? Mentira, señora alcaldesa, mentira. De inventariar este proxecto. Siguen nas súas e, a pesares de que, como digo, cumple os requisitos técnicos para ser incorporado, queren votar en contra do Carreiro do Rollo. Mentira, señora alcaldesa, nós non votamos en contra. Perdone, non lle vou permitir que diga cosas que non son certas. Non lle vou permitir eso. Vostede acaba de decir que o Partido Popular votou en contra dese proxecto, e iso é falso. O Partido Popular se abstuvo. Por lo tanto, non votamos en contra. Non, perdone, non é o mismo. Nós nos abstuvemos polo que lle... Perdone, non me altero. Me molesta que vostede manipule a realidade. E a realidade é que o Partido Popular en aquel pleno se abstuvo. Non votou en contra, nin estaba en contra da obra. O Partido Popular argumentou en aquel pleno a estar recollido en acta ou por que nos abstiñamos, vale? Por lo tanto, non estábamos en contra de mellorar o Carreiro do Rollo, ao contrario, fixemos unha proposta de mellora dese carreiro. Non minta, non minta. Todo o mundo sabe o que dixestes do Carreiro, Santi. Non o dice esta alcaldesa, está recollido en acta e todo o mundo sabe, non só nesta sesión plenaria, sino o que dixestes na rúa. E demais, na vosa línea catastrofista, sí, esa que sigue moito de oscuros e de grises, esas nas que os camións non dan voltas nas rotondas, esas nas que despois do Carreiro do Rollo se ia seguir inundando o centro e os locais comerciais iban a estar asolagados. Nesa línea catastrofista de desastre económico, de colocación de folletos de Verónica e meu días antes das eleccións nos coches, bueno, ese non polo non que tratan de manifestar sempre, non só aquí, sino na rúa, quedou manifestada tamén no Carreiro do Rollo, nunha obra na que había consenso, na que ademais tuvo un éxito recoñecido non só na localidade, sino noutros ámbitos como precisamente o arquitectónico, e siguen empeñados en votar en contra en algo tan sinxelo como inventariar o Carreiro do Rollo. Xa vedes o difícil. Pero estás dicindo que votamos en contra de algo, xa está dicindo que vamos a votar en contra, que é flipante. E a complexidade de votar a favor do Carreiro do Rollo. Bueno, hai cousas que doe e logo é difícil recuar. Votamos a favor desta proposta de inventariar estes tres camiños. Votas a favor? Votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG, abstencións,
Abstencións ou en contra? Non, porque eles sí que levantaron. Sí que levantaron. Repetimos. Votos, abstencións? Votos en contra? Poden facer iso? En abstención. Abstención, vale, pois é abstención. Queda recollida como abstención. Non o di a lei. O di a lei, efectivamente. Non. Non existe non votar. Acaba de dicilo a secretaria. Non existe non votar. Ou se vota a favor, ou se abstén, ou se vota en contra. O Partido Popular, como lles dixe, ten a teima do Carreiro do Rollo metido e ni siquiera votan. É a primeira vez que sucede isto nun pleno. Moi ben, abstención. Queda recollida na anta como abstención. Pasamos, pois, ao punto 7. Este punto é o expediente 397/2025, a denominación de edificio municipal sito en Vendanova, número 33, e vai defender este punto a concelleira de Igualdade e Benestar, Selene. Boas noites a todas e a todas, a todas e a todos os aquí presentes, os que nos están vendo dende a casa. Hoxe vimos a traer aquí unha proposta, a proposta de porlle un nome, por fin, a ese centro que hasta agora denominábamos como Centro de Enfermidades Neurodegenerativas. Moita xente chamaballe como un centro da memoria, un espazo cedido á Faga, e a nosa proposta é para que este espazo teña un nome dividido en dúas partes. Unha primeira que sería o Lar da Memoria, unha primeira parte feita pola entidade, por a Faga, que consideran que este debe ser o exemplo a seguir en moitos outros concellos, un espazo seguro, un espazo dotado de servicios, donde os profesionais acompañen nun proceso de envellecemento activo, apoiando na prevención e no tratamento das enfermidades neurodegenerativas. E unha segunda parte onde recollemos unha especie de homenaxe a María Teresa Miras Portugal. Leo a proposta. Visto que este concello conta cun edificio cedido á Faga que realiza unha labor de prevención, tratamento e acompañamento da nosa veciñanza relacionadas coas demencias e o Alzheimer. Visto que o Lar da Memoria recolle todo o que este edificio engloba, cubrindo funcións de acompañamento a persoas usuarias e familias, espazo formativo, atención psicolóxica especializada e un espacio exterior con xardín e horta no que desenvolver a estimulación cognitiva. Visto que as investigacións das enfermedades neurodegenerativas foron históricamente recoñecidas por científicos, mais os datos revelan que na actualidade España é o segundo país do mundo con maior produción científica de autoría feminina en demencias e Alzheimer. Con esta distinción, pretendemos ensalzar a labor de investigación de moitas mulleres científicas que abriron camiño e serviron de referente, dedicando a súa vida profesional á investigación das demencias, unha realidade que afecta a máis de 55 millóns de persoas en todo o mundo. Visto que María Teresa Miras Portugal nace no Carballiño no 1948 e falece en Madrid no 2021, estudiou os primeiros cursos de farmacia na Universidade de Santiago de Compostela, rematou a carreira anos despois en Madrid recibindo o Premio Extraordinario e o Premio Nacional da Licenciatura. No 1975 comezou a súa carreira científica no Centro de Neuroquímica da Universidade Francesa de Estrasburgo, obtivo o doutoramento e doutorouse tamén en Madrid, chegando a ser catedrática de Bioquímica e directora do Departamento de Bioquímica e Bioloxía Molecular das Facultades de Veterinaria, cátedra que tamén ocupou na Facultade de Ciencias da Universidade de Murcia. A súa actividade investigadora desenvolveuse no ámbito da neurociencia e prolongouse durante máis de 40 anos. Nese tempo, María Teresa publicou máis de 300 artigos en revistas científicas, dirixiu teses e formou a centos de investigadoras e investigadores. Estaba especializada no estudo dos receptores de nucleótidos e a súa repercusión nas doenzas neurodegenerativas. Entre o 2007 e o 2013 presidiu a Real Academia Nacional de Farmacia, pasando a ser a primeira muller á fronte dunha Real Academia en España.
No 2012 recibiu o nomeamento do Consello de Ministros como presidenta do Comité de Expertos para o Estudo de Reformas nas Universidades Españolas. Ao longo da súa vida recibiu numerosos premios e recoñecementos. Foi declarada como galega destacada no 2007 e no 2016 recibiu a máxima distinción do país coa Medalla de Castelao da Xunta de Galicia. Visto, polo tanto, que María Teresa Miras Portugal reúne os méritos suficientes para ser escollida para dar nome ao centro municipal destinado ao tratamento de enfermidades neurodexenerativas, propoño nomear o edificio situado en Vendanova número 33 como Lar da Memoria María Teresa Miras Portugal. Ben, propostas, Partido Popular. Neste punto número 7, en canto á denominación do edificio municipal sito en Vendanova número 33 como Lar da Memoria María Teresa Miras Portugal, o centro cedido a Faga neste caso, este grupo está completamente a favor deste nomeamento en honra a María Teresa Miras Portugal, que supón neste caso un recoñecemento á súa importante labor neste eido, xa que centrou gran parte da súa carreira en coñecer o papel dos nucleótidos nas conexións neurolóxicas, especificamente en enfermidades neurodexenerativas como o Parkinson, o cal me inspirou a coñecer máis a fondo a labor desta doutora por asuntos persoais e o Alzheimer, investigación que supuxeron un punto de partida para fármacos neuroprotectores e sendo autora de patentes tratamentos para estas enfermidades mencionadas. Ademais, sendo ela pioneira e abrindo camiño ás mulleres na ciencia. Neste eido, como dicía, o noso grupo ten un sí absoluto a este nomeamento. Sin embargo, queremos manifestar que unha vez máis se salta o paso de consultar e consensuar con este grupo e cos demais este tipo de recoñecemento, téndonos un amplio sector da comunidade que votou a este grupo municipal, porque cando nos avisades deste recoñecemento vía mensaxe de WhatsApp, a comisión con este punto na orde do día xa estaba convocada. Consideramos que ao tratarse dun edificio que pertence a todos os veciños é fundamental que se dé voto, aínda que este cedido a Faga, que se dé voto a maioría do colectivo, especialmente ao grupo maioritario da Corporación Municipal. A transparencia e a participación cidadá deberían ser principios claves en decisións desta índole. Partido Socialista. Como xa nos expresamos na comisión, unha vez recibido a proposta, investigamos un pouco, a parte da formación académica, pois sendo do Carballiño, pois por amizades que teño ali, pois sí, persoa moi coñecida na vila, a parte da súa faceta científica. Evidentemente tamén me sonaban os apelidos, evidentemente confirmei que, seu irmán tamén é unha persoa moi conocida a nivel galego, xa retirado, pola nosa parte, imos apoiar a proposta, a pesar de que, os restantes grupos, tanto o Partido Popular como o BNG na comisión, comentou a falta de seguir o protocolo, pois, entendo que si estamos de acordo, tampouco vamos agora botalo abaixo para aprobalo dentro dos meses, en comentario. E logo tamén comentar que, isto, xa que se está falando de darlle o nome do edificio a unha muller, isto non o sabía, comentaronmo estes días, diversas salas do Centro Social Adevesa tamén teñen o nome, eu levo pouco tempo aquí, entonces, entendemos que non está demasiado publicitado os nomes desas salas. En primeiro lugar, manifestar o tema de que non se cumple o regulamento, dixémolo na comisión, e o que non pode ser é que cada vez que alguén do goberno local se esqueceu de algo, pois pida saltarse o regulamento para ver de cumprir con determinados prazos, non? Dito isto, porque hai que dicirlo tamén,
si algún nome debe darse a un local como que xestiona a Faga na Venda Nova, pois é precisamente o de María Teresa Miras Portugal. Eu gustaríame que se engadise aquí no escrito que se propone para aprobar que como galega destacada no 2007 recibiu o precio María Gonenborger, premio instituído no 2006 pola Consellería de Innovación e Industria xunto coa Dirección Xeral de Igualdade, precisamente o nome honra a unha matemática galega, chamada María Gonenborger. A parte disto, pois, nada máis que decir, nos parece totalmente aquelado e o nome máis axeitado para ese centro. Segunda quenda, Selene. Vou empezar por respostarlle ao Partido Socialista, Xurxo. Entendo que levas pouco tempo aquí en política, non me refiro a algo como político, senón como veciño, os nomes das salas da Devesa, aparte creo que foi un traballo da túa compañeira Gela, teñen nome de mulleres que foron relevantes para a nosa historia, que deben ser referentes, aparecen vinilados en cada unha das salas, xa estaba así cando eu cheguei, e a maiores, para que quedase claro, fixemos un novo cartaz na planta de abaixo, pegado ás escaleiras, para que tan pronto chegues a Devesa, entres, mires, aparecen recollidos tamén o nome destas mulleres. Entón, bueno, calquera persona que faga uso do centro cívico, calquera persona que queira reservar, ou asociación ou colectivo social que queira reservar unha sala, ten que utilizalos, son os nomes que están ali, non? Que, por certo, algo que me parece que está moi ben feito. En resposta ao compañeiro Salustiano, di que non se pode traer a pleno algo por urxencia cada vez que nos esquezamos de algo, dixo así, cada vez que se esquezan de algo, non? O último pleno, se non estou equivocada, corríxanme que eu para as datas son malas, truxemos o terceiro plan de igualdade, foi no último pleno, non? Ou hubo outro? Foi no último. Ben, no último pleno aprobáronse unha serie de medidas, entre unha delas era pois dotar de nomes de mulleres a rúas, edificios municipais, demais. Foi o último pleno, tomouse esa medida e fais unha proposta para unha proposta que aparte, eu creo que a burocracia é xusta e as ordenanzas hai que cumplilas, pero que eu tamén creo que temos que escoitar o povo, ver a realidade na que vivimos e ver os momentos. Se nos encontramos nunha situación agora mesmo onde temos unha segunda planta do edificio que se acabou no anterior obradoiro. Estamos agora mesmo colocando un ascensor que dota de accesibilidade. Estamos previo ao mes da muller onde podemos aproveitar este momento. Coincide que temos un pleno e antes dunha comisión na que se supón que se reúnen os diferentes partidos políticos para tratar un tema, para facer propostas, para escoitarnos e traballar entre todos, eu non creo que o que di Ana Cristina neste caso sexa así. Dices que hai que consultar e consensuar. Vou a ler exactamente o WhatsApp que mandou a alcaldesa a ese grupo de portavocías e que sexa xente a que diga se isto non é unha consulta ou non se poden consensuar ou aceptar outras propostas. Bo día. Como sabedes, nos últimos meses realizáronse diferentes obras no Centro de Enfermidades Neurodegenerativas cedido a Faga, poñendo punto o segundo andar e a súa accesibilidade. Por todo isto, gustaríanos tamén nomear como é debido ao edificio e aproveitar que si se vai a dar a coñecer unha segunda planta, si se vai a dar unha accesibilidade a un servicio, podemos aproveitar ese momento tamén para poñerlle un nome, de muller, como como vos parece ben a todos, non? Aproveitando este acto de posta en marcha, queremos cumplir cunha das medidas do terceiro plan de igualdade, centrada en poñerlle nome de muller a diferentes edificios ou rúas municipais. Neste caso, apostando por unha muller científica galega e que adicou a súa vida á investigación das enfermidades neurodegenerativas. Adxunto a proposta para que a poidades ver e facer as aportacións que consideredes.
Esta é a nosa proposta tras valorar diferentes opcións e consultala co actual presidente da FAGA. Adiantamos por aquí a información para que teñades tempo de lelo, pensalo ou incluso achegar nestes días outras propostas. Ninguén achegou ningunha outra proposta. Ni siquiera contestástedes ao WhatsApp. A intención é que se existe un acordo absoluto sobre que o Lar da Memoria María Teresa Miras Portugal saíse elixido, podería levarse a pleno. Somos conscientes de que deste xeito non se sigue estrictamente os pasos indicados no regulamento, pero se estades de acordo coa proposta, levámolo a pleno e aproveitamos a posta en marcha da segunda planta para nomear o edificio. Se pola contra queredes facer calquera aportación, non temos problema en ceñirnos ao regulamento e retirar o punto. Saúdos. Eu creo que se isto non é consultar e consensuar, eu non sei que temos que facer. É tan sinxelo como se non se está de acordo ou vos parece acaído o nome e a idoneidade desta muller, dicir, Selene ou Loli ou Alex, que foron os que foron á comisión. Parecenos ben, pero nós queremos propoñer esta outra muller que tamén nos parece interesante. E entre todos votamos e decidimos quen é a máis acertada. Pero que ninguén fixo ninguna proposta. Entón, volvemos o mesmo que a ordenanza de tráfico. Criticamos o procedimento, pero non propoñemos nada. Non aportamos nada. Esa, polo menos, non é a miña maneira de traballar. A mí gustame ser práctica. Falar, consultar e aportar, pero que non pode ser perder o tempo por perder. Se se fai unha actividade, se se fai un día de recoñecemento nun espacio que se vai abrir as portas, o espacio, aos veciños, para que o coñezan, o que non podemos estar é retrasar un proceso no que absolutamente todos os que estamos aquí presentes estamos de acordo, dilatalo ata 6 meses por cumplir algo sobre o papel no que todos estamos de acordo. E no que non hai absolutamente ningunha outra proposta, e no que cumplimos unha medida aprobada e consensuada por todos. Paréceme dilatar algo sin necesidade de facelo. E dixémolo claramente, se non estábamos de acordo e non quería distraelo o pleno, retirábamos a urxencia e retirábamos o punto. Pero tampouco vos manifestastes niso, unha vez máis. Segunda quenda. Creo que para entender isto, xa que hai veciños presentes e tamén outros que nos siguen na canle de YouTube, hai que contextualizar. Primeiro, mándase un mensaxe de WhatsApp, iso para consensuar. Ese mensaxe de WhatsApp mándase cando xa está convocada a comisión e na orde do día xa está denominado este edificio con este nome. Entón, iso non se chama consensuar. Consensuar é cando hai unha proposta aberta sin nada decidido e entre todos os integrantes da corporación se decide o nome. Que pasa? Que neste caso nós estamos completamente a favor deste nomeamento, deste recoñecemento e de que unha pioneira abrise camiño ás mulleres na ciencia. Por iso estamos completamente de acordo, pero os veciños teñen que saber que neste concello non se consensúan nin se consultan nomeamentos nin outras cousas previamente. Os veciños acaban de escoitar o WhatsApp que se vos escribiu. Partido Socialista. Despois de convocar a comisión. Como xa dixen, se estamos de acordo, non merece a pena seguir o procedimento. Se ao final espera 6 meses para chegar ao mesmo acordo, polo demais, Grupo mixto. xa contestei a parte da alcaldesa personalmente, porque coincidimos que estaba de acordo coa proposta. Exacto. Bueno, a señora González Luís lle sobra o regulamento, non sei para que o temos. Non sei para que o temos. Ligar a definición, a toma de decisión do nome da sala co uso da sala, eu me parece que é un pouco perverso. É como dicir, se non aprobamos aquí non podemos poñer o segundo andar a funcionar. Eso foi o que escoitei eu en 7 minutos de palabrería, sinceramente. Non escoitei outra cousa. Xustificando o non regulamento. E eu fun coherente, eu na comisión votei en contra de traerlo a este pleno. Precisamente porque se hai un regulamento para cumplir. Non é por outra cousa. E me parece que a posta en funcionamento da obra que se acabou non ten nada que ver co que xa se lle poña unha placa na porta ou non. Me parece que eso, non sei se ten algo máis que ver con algún publireportaxe.
foron 6 minutos, non foron 7, e a explicación ben o merecía. E igual hai que traballar un pouquiño máis a Lustiano e traer de cando en cando non só emendas, sino tamén propostas. Selene? Eu creo que podo estar máis de acordo ou en desacordo coas opinións de todas as persoas que estamos aquí presentes, pero creo que tachar ou tildar de palabrería a opinión ou a exposición dun compañeiro, unha vez máis, unha falta de respeto. Pero, bueno, evidentemente, concordo con vostede, e non teño problema en recoñecelo, en que a posta en funcionamento non ten que ver con ninguna... Se o espacio está acabado, pódese utilizar, pero eu tamén creo que é bonito que os veciños coñezan o espazo. Pasou onte, o rancho de Entroido actuou fora e aproveitouse que había ali varios veciños e veciñas que non habían entrado nunca ao edificio porque non tiveron que utilizalo, porque os seus maiores non van, e as portas estaban abertas e se lles invitou a entrar, a ver as obras que se estaban facendo, a subir a segunda planta. Pode haber reportaxe fotográfico como vostede di ou non, pero se se fai un acto e se aproveita para que os veciños e veciñas coñezan un servicio, coñezan en que se invirte o diñeiro público e, ademais, se lle pode aproveitar ese acto para darlle un nome de muller e un nome de muller referente, pois para min é doblemente útil. Non é que non utilice os regulamentos ou que me parezan que non son útiles, pero que eu son un pouquiño máis práctica e non me gusta perder o tempo. O tempo gustame aproveitalo para traballar. E cando hai un acordo unánime, non quero perder o tempo. Outra cousa é se houbera propostas ou desacordos, pero non é o caso. Máis palabras? Pasamos entonces á votación da denominación do edificio municipal sito en Vendanova número 23, denominando edificio Lar da Memoria María Teresa Miras, Portugal. Votos a favor? Unanimidade. E para iso tanto discutir. Veña, que aínda nos quedan moitos puntos, Joaquín. Vai haber que dar unha clase magistral non só de que para que sirven as comisións informativas, sino como se elixe o alcalde e a alcaldesa nos povos. Vai haber que dar 2 clases, efectivamente. Punto 8. Moción do Grupo Mixto BNG sobre estudo para facilitar a mobilidade desde e cara a Picoña, Castro Barreiro e a feira presentada polo BNG. Adiante. Proposta para o Pleno da Corporación, estudo para facilitar a mobilidade desde cara a Picoña, Castro Barreiro e a feira. Exposición de motivos. Nos tempos actuais, a mobilidade fora dos grandes núcleos urbanos está sustentada nos vehículos privados, ao carecer dun axeitado transporte público deficitario en frecuencias e mellorable en horarios. Ao anterior debemos engadir que as persoas residentes nas nosas parroquias dependen a cotío do vehículo particular, xa que neste caso non podemos falar de transporte público deficitario, senón inexistente. No caso da veciñanza de Castro Barreiro e da feira, calquera desplazamento que precisen facer fora do termo municipal, sexa cara ao leste, Salvaterra, sur, Tui ou oeste, ou Porriño e Vigo, ou incluso nas parroquias situadas na parte sur do municipio, precisan pasar pola zona urbana da Esfarrapada, por non ter viarios en condicións para evitala. No caso das veciñas e veciños da Picoña, acontece outro tanto se desexan desplazarse cara ao leste, cara a Salvaterra, xa que a alternativa para evitar a zona urbana é circular polo interior da feira, a zona residencial do lugar da Formiga, que non debe soportar o tránsito de vehículos alleos á zona por faltas de alternativa. Na actualidade, e sen ningunha modificación das normas subsidiarias, entendemos que é posible establecer un viario alternativo para a veciñanza destas 3 zonas do municipio, a que partindo desde a Estrada Provincial 2501, a altura do actual local da Asociación de Veciños Caselas, ven pola Ribeira para dar a PO 510 no límite dos termos municipais de Salceda e Salvaterra, a altura da antiga Talleres de Pedra Altamira. A tal efecto, enténdese necesario un estudo de viabilidade e custes orzamentarios.
Na nosa opinión, ese estudo debería chegar solucións sobre o que redactar un proxecto de acondicionamento deste viario que, a xeito de circunvalación, mellora o tránsito procedente dos devanditos lugares, establecendo así mesmo unha estimación de custes e financiamento necesario. Con iso, conseguiremos reducir as dificultades na mobilidade da veciñanza afectada e que as persoas residentes na Esfarrapada melloren a súa calidade de vida ao reducir a cantidade de vehículos que se moven pola zona urbana. Esta proposición está recollida no acordo de apoio á investidura da alcaldía, como proposta sétima, rede viaria propia, estudar unha solución de circunvalación para o Barreiro e a Feira. Por lo anteriormente exposto, o BNG traslada a seguinte proposición que o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a encargar un estudo de viabilidade sobre a mobilidade desde os lugares antes ditos e o límite municipal coincidente coa estrada PO 510, previo ao proxecto para establecer un viario de circunvalación que dé servizo ás zonas do territorio municipal afectadas, nomeadamente a Picoña, Castro Barreiro e a Feira. Penso que non se necesita maior explicación. Hai un viario neste momento que tal vez non reúne as mellores condicións no estado en que está. Necesitaríase, a parte de un acondicionamento para facer del un viario propio de circunvalación, a altura de chegando ao antigo taller de Pedra Altamira, necesitaríase simplemente abrir unha continuación dese viario cara á rotonda do campo de fútbol. Entendemos que aproximadamente serían sobre 300 metros. Esta proposta entendemos que pode dar, polo menos inicialmente, unha solución bastante acaída aos problemas de mobilidade que teñen a Feira e Castro Barreiro e, por suposto, a xente da Picoña cada vez que se quere desplazar cara á zona leste do concello. Palabras, Partido Popular. Nos alegramos, señor Salustiano, que teña ben fijarse no programa do Partido Popular. Dende fai moitísimos anos levamos proposto este vía de circunvalación e non se tomou nunca en serio por parte de ninguén, salvo de quen lles fala e o grupo que representa. Moito antes do ano 19 presentamos públicamente esta proposta. En todos os programas electorales tivemos o respaldo mayoritario dos veciños. Ben, pois falábamos antes do Carreo do Rollo. Naquele momento, cando nos abstuvemos, señora alcaldesa, que non votamos en contra, propuxamos invertir menos no Carreo do Rollo e facer e utilizar ese diñeiro para outras cuestións. Por exemplo, se podría haber utilizado pois en torno a 60-70.000 euros para facer un gran proxecto de circunvalación e destinar ao Carreo do Rollo 30.000 euros a acondicionalo, melloralo e non gastar máis de 120.000 euros ali. Que no futuro, eso habrá que casi destruirlo completamente porque non se van a adaptar os edificios a ese entorno, salvo que no plan xeral modifiquemos todo ese ámbito e o afectemos. Vale? Entón, cando utiliza o diñeiro de todos, que lo público viene de lo privado, non nos esquezamos do esforzo de todos os contribuintes, hai que saber ben o que se fai. E aínda sabendo e tendo criterio, aínda intentando facer as cousas ben, un lóxicamente se pode equivocar. Pero cando as cousas son claramente manifestas e contundentes, pois as consecuencias son as que son. Entonces, pois nos alegramos que vostede pois traña esta proposta. Mire, no ano 2019, como lle comentaba, xa propuxamos ese vial. Vostede fala na súa proposta de levalo e que remate ou que se inicie o mesmo en frente ao edificio da Asociación de Veciños Caselas. Nos propoñamos levalo pois o cruce que vai hacia a Paxariña, pasando a Esferretería de Mino. Por qué? Porque nos contemplábamos que no futuro plan xeral se dera prolongación a ese vial cara a Cámara Horaria e así facer unha circunvalación completa a todo o ámbito urbano do noso concello. Isto era unha proposta, un borrador que tíamos aí, lóxicamente, dibuixado en un plano. Serán os técnicos pois, os que teñen que facer ese traballo, os que nos presentan as posibles alternativas e logo, lóxicamente, facer o traballo restante que pois, expropiacións, etc. No ano 23 volvíamos a propoñelo e volvíamos a ter o apoio mayoritario dos acedenses. E lle podo asegurar con toda a humildade que se fósemos o goberno fai moito tempo isto estaría feito.
Cando o goberno truxa pleno pois asfaltar ese camiño actual que vai, como ben decía vostede, dende a PO 510, a altura do antigo taller de Pedra Altamira, hasta a carretera que vai hacia Pasariña, nos manifestamos no pleno o que hoxe estou a decir aquí. Por aquel entón está recollida en acta, me acordo perfectamente, aparte fai non moitas semanas repasando outras cousas o vin, o ex-conceller de Villasolas en aquel momento decía que entendían que era suficiente o que se iba a facer, que era asfaltar o que estaba, e a maiores se añadiu, con bo criterio, pois a cuneta de formigón casi a nivel do asfalto para aproveitar máis o ancho, non? Pero son destas cousas onde se ve que un goberno non ten unha ambición e non busca unha mellora real, é dicir, asfaltar o que está feito, pois xa está. Entón vemos como a señora alcaldesa, cando un está dicindo o que está dicindo, que creo con toda coherencia e sensatez, se bota a reír, non? Bueno, porque non se toman as cousas en serio, non se mira un boleto de Saceda a 20 anos adiante, vaise o día a día e vai gestionando as subvencións que nos veñan dadas das administracións autonómicas ou estatais ou provinciais, non? Entón, paso que paso, o importante realmente que traer e debatir e intentar aprobar un plan xeral consensuado que é a base de cementación do desarrollo de calquer concello, pois aquí iso non importa, non? 20 anos van a estar no goberno todos os partidos de esquerdas e non son capaces de vostedes de aprobar un plan xeral. E sei que a alcaldesa vai dicir que votamos en contra, pero quero dicirlle, señora alcaldesa, non se ría, non se ría. Pero se vostedes tiñan a maioría no pleno, señora alcaldesa, non se ría, esa risa, non se ría, non se ría. Porque me molesta, porque estamos falando dun tema serio e vostede se ríe con unha falta de respeto absoluto, con unha demagogia insultante a súa falta de presidir este pleno. Vostede é insultante a súa actitude cando preside o pleno nas formas de despreciar as intervencións. Estou falando de señora alcaldesa. Iso é certo, señora alcaldesa. Cando estou falando cousas ou outros compañeros, vostede se mofa e se ríe. Vostede non sabe presidir e non ten a categoría que necesitaría esa presidencia, porque vostede falta, mira, eso, falta ao respeto a este representante dos veciños maioritarios nesta corporación. A ver, non me corte. Decir que non teña categoría resulta que non é falta de respeto. Non ten a categoría na educación. Cando me conocedes e sabedes que sonrío en todos os ámbitos e situacións da miña vida, iso sí que é unha falta de respeto. Unha cousa é río, outra cousa é... Eu non sei que lle pasa a usted hoxe que está especialmente nervioso. Non, nervioso non, estou contundente con vostede porque lle molestan as verdades, señora alcaldesa. E eu estou sendo moi respetuosa deixando falar e non interrompindo cando creo que se está pasando un pelín de non se está sendo respetuosa ni me estou pasando. Vostede non se está sendo educada e eu non me estou pasando. Vale, entonces ese plan xeral que estaba dicindo que tanto lle molesta a señora Castiñeira, tiñan vostedes a maioría no pleno. E máis, se o Partido Popular non goberna desde o ano 2007 é porque a maioría deste pleno foi de esquerdas, non? Non dice vostede eso? Pois se foi de esquerdas dende o ano 2007 ao ano 2027, que son 20 anos, e en 20 anos vostedes non van ser capaces de aprobar un plan xeral. E vostedes estánse rexindo polas normas urbanísticas do ano 2007 aprobadas polo Partido Popular. Esa é a realidade. Esa é a realidade do 97, perdón, 1997, perdón. É dicir, que dende o ano 1997 ao 2007, 10 anos de vigor desas normas urbanísticas, e dende o 2007 ao 2027, como mínimo, 20 anos con gobernos de esquerda en Saceda. E logo vostedes botan o balón fora. Se son vostedes os responsables ante un plan xeral, se teñen a maioría no pleno, unha vez máis, teñen a maioría no pleno, pero nin o traen, trouxeron en 20 anos unha vez. O sea, vaya traballo fixeron vostedes. Remato, señores membros da corporación. O noso voto, por suposto, señor Salustiano, vai ser a favor, porque é unha proposta do Partido Popular. É dicir, como vamos a estar en contra desto? Ojalá este proxecto estuvera encima deste pleno fai moitísimos anos ante unha proposta pública coñecida e apoiada polos veciños sacedenses. Gracias. Efectivamente, Santi, nos gobernamos e efectivamente as decisións políticas son as deste goberno. Como, por exemplo, nos decidimos que no lugar do pabillón fora o saneamento de Entenza. A túa opinión era diferente, era moi diferente. Era moi diferente, ela apostaba polo pabillón, nos tomamos a decisión como goberno, apoiada, ademais, no resto de compañeiros dos grupos políticos do PSOE e do BNG,
Sí, pero non, pero a súa proposta lembrolle ben que era... Non, a ver se me vai desmentir iso. Bueno, aparte que é notorio e é público. Sí, efectivamente, nos tomamos as decisións, é así. E claro, como non lle vou recordar, hubo unha oportunidade tremenda no 2016 de aprobar un pexón que vostedes rexeitaron e que ademais, que curioso votar en contra cando agora falan desa proposta do pexón con moitos veciños. E incluso teñen a osadía de decirlle, se nos gobernamos, isto vai a ir adiante. E resulta que o noso documento que vostedes votaron en contra. A que non minto, Joaquín? A que non minto, Joaquín? Bueno, todo sairá, non se preocupe, todo sairá. 20 anos de gobernos de esquerda que supuxeron a transformación deste Concello e do cal creo que tanto PSOE como o Movemento Salceda nos sentimos sumamente orgullosos e o BNG cando formou parte desta corporación. Aquí hai nos renovamos equipo, aquí hai concelleiros do Partido Popular que levan máis de 30 anos. Sí, verdad. En definitiva, vamos a centrarnos a moción presentada polo BNG. Gústame, ademais, moito que coincidamos, igual que os colectivos sociais que están pelexando e se están mobilizando para solicitarlle a Xunta un transporte digno para Salceda. E cito literalmente o que puña a moción: carecer dun axeitado transporte público deficitario en frecuencias e mellorable en horarios. Ou, estoutra que di, non podemos falar de transporte público deficitario, senón inexistente. Non podo estar máis de acordo con estas afirmacións que fai vostede. Consultado, efectivamente, o equipo técnico, creen que entre as afirmacións que pon na moción non vai ser posible realizar este novo trazado, este novo treito de mobilidade sen a modificación do planeamento. Ben, é certo que isto tense que someter a un estudo máis polo miúdo. Unha das posibilidades, ademais, que se están plantexando é ofrecer unha solución ao enlace Capó 510, cun percorrido de aproximadamente 1.300 metros, onde se faría necesario un sobreancho de 6 metros para a estrada, máis 2 metros de uso de senda peonil. Este estudo xa foi encargado, fixéronse as consultas previas e, efectivamente, era unha proposta que asinamos no acordo de investidura os 3 partidos políticos, que era o noso compromiso, o compromiso desta alcaldesa que asinou ese documento de Movemento Salceda, realizar ese estudo, e así se está facendo esas consultas previas e que tendrá pronto efectividade e que, por suposto, se consultará con vos. Un compromiso firme de traballar deste goberno en posibles solucións. Partido Socialista? Estamos a favor da moción, esperamos que o Gallá puidera chegar a bo cabo en breve, nada máis. Segunda quenda, Tano. Bueno, quero entender que o Partido Popular quedou ledo de que os grupos que firmamos, que asinamos a investidura, nos ocupáramos dun punto que o Partido Popular tiña interés. Eu descoñecía, indudablemente non estaba na corporación anteriormente, de que o Partido Popular tivera traído iso. Supoño que cando se asinou, se fixo público o documento de investidura, quero pensar que o Partido Popular ficaría contento de ver que asumíamos algo polo que eles tamén parece que estaban interesados ou, cando menos, entendían que correspondía facelo para mellorar certa parte do territorio canto a mobilidade, non? Gostaríame saber, polo que dixo a señora presidenta, cando se encargou o estudo, porque, claro, traer aquí unha proposta e levar como resultado de que o tema xa está en camiño, pois non sei a que obedece, non? Si é que a cuestión é que xa o goberno local se adiantou o tema, ou si realmente xa hai algo feito realmente, ou bueno, a que se debe a súa intervención, non? Eu non teño ánimo ningún de ser aquí
populista nin tratar de adiantarme a unha proposta que trae o BNG, é que o adianto xa estaba no documento que asinamos. Era unha dos compromisos que tiñamos que adquirir para obter o voso compromiso na investidura. Ou seja, é lógico que se fora traballando nela e creo que na miña exposición fun clara, fixeronse consultas previas, ademais con diferentes empresas que estarían en disposición de realizar este estudo. Non é fácil tampouco atopar empresas que o fagan e que prepararían orzamento e traballar na línea que vos acabo de decir. Pero non pretendo para nada ser oportunista, Tano. Máis palabras? Votamos, pois, a favor desta moción do BNG sobre o estudo para facilitar a mobilidade desde Carapicoña, Castro Barreiro e a Feira. Votos a favor, unanimidade. Pasamos a moción número 9, moción do Grupo Mixto BNG de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Exposición de motivos para esta moción do BNG de apoio á celebración do Ano Castelao en 2025. Podemos afirmar, sen ningún xénero de dúbidas, que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Rianxo 30 de xaneiro de 1886, Bosaire 7 de xaneiro de 1950, é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza. Unha condición que deriva dunha traxectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galicia e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social, que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala, coa asistencia á primeira Asamblea Nacionalista de Lugo en 1918 e máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galeguista 1931. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade centrouse no ámbito cultural, con creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós, e mediante a participación en iniciativas como o Grupo e Revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30, asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre 1931 e 1933 e a partir de abril de 1936. Neste período, centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto da Autonomía do ano 36, finalmente aprobado un plebiscito popular o 28 de xuño dese mesmo ano. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo. Primeiro, co desterro a Badaxoz, entre 1934 e 1935, decretado polo goberno dereitista de Lerroux. A partir do golpe de Estado fascista de xullo de 1936, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana de Galiza, sufriu unha persecución implacável materializada nun expediente de responsabilidades políticas, no expolio da súa casa e dos seus bens, unha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e na depuración como funcionario público. A persecución e o asasinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo de 1936, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Dese empeño xurdiu a escola do 17 de agosto, data do asasinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos, Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron meses
neses anos de guerra e exilio, os salmos da guerra, Galiza mártir, Atila en Galiza e milicianos. As campañas de propaganda na URSS, en 1938, Estados Unidos e Cuba, 1938-1939, e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir de 1940. Malia a derrota e a enfermidade que o consumía pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega, 1941, para publicar o libro Sempre en Galiza, 1944, e outras obras como Os vellos non deben namorarse ou As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello da Galiza en 1944, do que foi o primeiro presidente, para pronunciar discursos históricos como Alba de Gloria en 1948 e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, o obxectivo que non chegou a ver realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa maior parte do Museo de Pontevedra pola súa vontade e o empeño persoal de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, á súa obra e ao seu compromiso político, que constituen unha unidade indisolúvel. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servizo da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, ensalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa traxectoria e obra política. Continuar con esta visión distorcida, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitúe unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñe de facer 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se fan 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o BNG presenta a seguinte proposta de acordo. A Corporación Municipal do Concello de Sarcea de Caselas acorda: 1. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como o primeiro goberno galego da etapa contemporánea. 2. Apoiar a declaración de 2025 como ano de Castelao. 3. Instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario. 4. Adicarlle á figura de Castelao a rúa que próximamente se pretende abrir entre a Praza do Concello e a Rúa do Brasil. Palabras, Partido Popular. Creo que neste punto compartimos moitos e abundantes argumentos nunha persoa senlleira, como ben dixeches, en Galicia e para todos os galegos a nivel sociocultural e intelectual, e, por suposto, salientar a súa figura como galeguista. Sin embargo, como xa se pretendeu no Parlamento de Galicia, consideramos que tamén se busca a confrontación con puntos como o punto número 1 de solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia. Nós tamén presentamos unha moción que se vai debater despois, no que compartimos gran parte deste pensamento. Sin embargo, neste punto número 1 non estamos de acordo que se recoñeza a Castelao como primeiro presidente de Galicia, xa que non puido ser, non é certo, xa que o primeiro presidente de Galicia foi quen puido ser escollido democráticamente e iso produciuse anos máis tarde. É dicir, Castelao, en realidade,
nunca foi escollido como presidente. Creo que este debate xa hubo no Parlamento de Galicia, imagínome que o voso partido vos mandou presentar en todos os concellos de Galicia a mesma moción. Estamos na exposición de motivos, estamos a favor de moitos argumentos, estamos de acordo no que é o recoñecemento como tal, e por iso é o que dicía, presentamos a moción que se debate no punto número 10, no que se pretende, no que se fai que este ano 2025 se homenaxee como ano Castelao, como ben dicía, recoñecendo a gran figura intelectual, cultural, histórica e tamén política, de cuxa morte cumpríronse 75 anos este pasado 7 de xaneiro. Existe un amplo consenso sobre a necesidade de conmemorar a súa figura e o valor que o pobo galego lle ten outorgado ata o punto de ser escollido como un dos seus símbolos. Por outro lado, no punto número 4, no que dices dedicarlle a figura de Castelao a rúa que próximamente se pretende abrir entre a Praza do Concello e a Rúa do Brasil, buscando na hemeroteca, na legislatura 2007-2011 chegouse un acordo verbal no que o próximo nomeamento no rueiro do Concello de Salceda fose dedicado a cuarta provincia de Galicia, como é Ourense, xa que nas rúas de Salceda existen como rúas, valga a redundancia, con nome de Pontevedra, con nome de Coruña e con nome de Lugo. Sin embargo, é inexistente a figura da cuarta provincia galega, por iso que nese mandato, cando se abriu se nomeou a Rúa Mártires de Sobredo, nesa legislatura, como se indicaba, acordouse tamén este nomeamento a seguinte rúa. Salientar, ademais, que a nosa biblioteca e a antiga Casa do Concello xa ten o nome de Castelao e este Concello xa ten a presencia dun senlleiro como é neste caso Castelao no noso Concello. Ben, Concelleiro de Cultura. Sí, bueno, pouco que encadir sinceramente a esta moción. Na verdade é que estamos totalmente de acordo no 95% do que aquí ven. Bueno, evidentemente creo que clara a figura de Castelao, o que representa para nós e o que debería representar para Galicia. E como ben dixo Ana Cristina, bueno, témolo claro, ademais, bueno, Salceda fomos, como xa nos adiantamos no tempo, e dende marzo de 2010 xa temos a Casa de Cultura pois dedicada a Castelao. Engadir o que dixo o compañeiro Alex, que a min me encantaría estar de acordo neste cuarto punto, pero hai argumentos para non estalo, concordando nosoutros con total rotundidade e na figura de Castelao da importancia política, cultural e en todos os eidos para o país. E creo que, ademais, é merecedor de que unha rúa de Salceda leve o seu nome, dixo Ana Cristina, e efectivamente ese é un dos argumentos. A apertura desta rúa conleva en un espacio moi reducido contar xa con un edificio municipal, o da Casa da Cultura, que leva o nome de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, inaugurada no 2010, e ademais por outro personaxe que é de vital importancia para o noso país, como foi Avelino Pousantelo, e que tuven ademais o orgullo de presentar ese acto tan emotivo, tan fermoso, onde Avelino mencionou a Castelao porque estivo en algún dos seus mítines e ficara abraiado cos discursos de Castelao. Conto este momento porque para min políticamente tamén foi moi importante e moi emotivo. Al ano 2010, cando eu non formaba parte desta corporación, pero sí que exercín de presentadora daquel acto tan fermoso. A proposta do Goberno, que será consensuada e que agardemos que todos estemos de acordo, existe un regulamento tamén para o nomeamento de rúas, camiña no senso de respetar por unha parte a toponimia, estando de acordo no que decía Ana Cristina, que están varias provincias nomeadas no noso territorio, na nosa vila, e
e Ourense tería certo sentido, pero nós temos un compromiso ca toponimia do lugar, traballos ademais nos que Alex está involucrado nese espalle e facer constar a nosa toponimia e que non desaparezca. Esa zona de aí, curiosamente, se chama A Esfarrapada, polos seus terreos ermos e moi barrentos, nos que a agricultura non era o mellor sitio para exercela, e curiosamente a Esfarrapada é polo nome que a veciñanza conoce a vila, non? Creemos que esa podría ser unha idea e camiñar na recuperación da nosa toponimia, dos nosos lugares, e non enterralos sobre nomes que non teñen moito sentido, como Rúa Brasil, cando temos topónimos en Galicia fermosos e que identifican o noso territorio. Esa é unha das líneas nas que traballa o goberno e que nos gustaría consensuala co resto da corporación, e outra das líneas é das que falou antes Helene con nomeamento do novo Centro de Enfermedades Neurodegenerativas. O terceiro plan de igualdade, unha das medidas, camiñaba precisamente a nomear as rúas con nome de muller. Polo tanto, estando totalmente de acordo ca moción, estes son os nosos argumentos para non apoiar, non estar de acordo. Non apoiamos o punto 4 por esta argumentación, mais, creemos que Castelao ten cabida no noso rueiro, seguramente en outras rúas que se lles dé apertura. Sí, Tano? Bueno, perdón, toca o Grupo Socialista primeiro, logo iniciamos a segunda quenda. Vamos, en canto punto 4, penso que, se non pode ser esa rúa, podes esperar para outro, pero pode quedar pendente o nome de Castelao para outra rúa. En canto número 1, xa te comentei, a dúbida que teño, se consideramos a Castelao primeiro presidente de Galicia e o Consello de Galicia, primeiro goberno galego, despois de Castelao, houve un segundo presidente do Consello de Galicia no exilio, que foi Antonio Alonso Ríos. Por lo tanto, teríamos que consideralo segundo presidente e deixaríamos a Antonio... Estou dicindo unha posibilidade, non a estou defendendo. E Antonio Rosón, que foi o presidente preautonómico, xa non sería presidente preautonómico, daríamoslle o cargo de terceiro presidente. Por lo tanto, a verdade é que é un pouco lioso, porque entendo que se o Consello de Galicia foi goberno e a Castelao lle damos o posto número 1, o que estivo despois del, teríamos que lle dar o posto número 2. Entón, estando de acordo na figura de Castelao, creo que podíamos meter unha serie de lío histórico e dar a entender que durante a ditadura franquista houve un goberno galego funcionando. Eu remítome a feitos históricos, non a... Segunda quenda. Salustiano. Ben, empezando polo Rueiro, antes do compromiso da Rúa Ourense, antes do 2007, había un compromiso, tampouco está escrito, pero está xente aí para confirmalo, de que, cando se puxo o nome a Rúa Rosalía de Castro, que a próxima rúa que se abrise sería co nome de Castelao. E hai xente aí antes do 2007 que está aí para decilo. Sí, gracias. Polo da rúa está na ata do 2007, cando se nomeou Martínez Sobredo, na ata consta o tema ese. Non hai un acordo en sí, porque non houve votación, pero sí que, digamos, hubo un consenso de que a xente rúa, que todo é debatible e todo é tal, pero sí que existe un ata, como decías ti, que había un acordo anterior, non tal, este sí que está nun ata de pleno, Ben, eu decía por aclarar, porque efectivamente tamén me informei do tema do Rueiro e ese compromiso na corporación de antes do 2007 existía. Bueno, eu creo que o feito de que a biblioteca teña o nome de Castelao non é o avice para decir pois que o Rueiro non debe contar cunha rúa de Castelao. Eu non dixen iso, Eso. Logo, en canto a designación, non vivimos nos Estados Unidos que os presidentes se contan por número, non? Entón, o feito de recoñecer
a Castelao como primeiro presidente de Galicia é recoñecer bastante máis alá, é recoñecer o Consello de Galicia como primeiro goberno galego coas circunstancias que se deron, donde se estableceu, que actividades tiña ao estar no exilio. Eso é o que hai que recoñecer. O resto dunha numeración, pois, para min é secundario, ni moito menos, non? Trátase de que o Estatuto do 36 foi aprobado polo pobo e, lamentablemente, o fascismo non deixou que eso se desenvolvese, pero, en cambio, houbo quen, desde o exilio, seguiu traballando para que, se se daba recuperado a liberdade, se poideran poñer en marcha as institucións que prevía ese Estatuto do 36 bastante mellor que o actual, Se alguén se lee o Estatuto do 36 e os dereitos que había, bastante máis alá do actual. E a xente que seguiu aí batallando polos dereitos e pola liberdade e pola posibilidade de decir a ver se conseguimos que o fascismo desapareza e seguir desenvolvendo, ese é o que hai que darlle valor. E aí é onde está a proposta nosa de que recoñecer o Consello de Galicia como primeiro goberno galego, indudablemente a Castelao como primeiro presidente. Que non foi elexido polo povo tampouco foi elexido Fernández Albor nin o actual Rueda. Non estamos nun sistema presidencialista, non equivoquemos. Indudablemente, Castelao foi eleito presidente do Consello de Galicia, foi eleito presidente dentro do Consello, porque non había outras posibilidades, indudablemente. E iso é a historia que poñela no lugar no que se desenvolveu. Segunda quenda, Ana Cristina. Solo unha puntualización. Castelao nunca foi escollido como presidente, Antonio Rosón foi o primeiro presidente na etapa preautonómica, Fernández Albor da Xunta de Galicia, e obviamente estamos a favor de salientar unha persoa senlleira en Galicia para todos os galegos, pero que quede claro que histórica e políticamente o primeiro presidente preautonómico foi quen foi, o primeiro presidente da Xunta foi quen foi votado. A nosa posición é clara, estamos a favor do punto 1, solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia e o Consello de Galicia como primeiro goberno galego da etapa contemporánea, apoiar a declaración de 2025 como ano de Castelao e instar ao Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao e o seu compromiso con Galicia e a súa obra artística e literaria, o seu humanismo e internacionalismo solidario. Non podemos estar máis de acordo nestes 3 puntos, pero pedimos a retirada do cuarto para que o noso voto sexa a favor. O cuarto pode modificarse, decir, conforme haxa disponibilidade, que se atira o compromiso. Nos decíamos esta rúa, porque, bueno, estáse falando desa apertura, non por outra cousa. Que sexa esta, que sexa a próxima. Unha rúa no Rueiro de Salceda, cando no futuro unha futura rúa, xa está. Con iso suficiente está, non? PSOE? Bueno, eu estou a favor de alabar a figura de Castelao. Simplemente digo que o punto 1 pode levar a confusións, pero bueno, pola miña parte apoio a moción. Pasamos entón á votación desta proposta, cos 3 puntos xa leídos, e o cuarto punto sería adicarlle a figura de Castelao unha futura rúa no noso concello. Votos a favor desta proposta, votos a favor de Movemento Salceda, PSOE e BNG, abstencións do Partido Popular. Pasamos ao punto 10, moción do Grupo do Partido Popular sobre a declaración do 2025 como ano de Castelao con motivo da celebración do 75 aniversario do seu pasamento. Unha vez debatido xustamente o punto 9, na exposición de motivos comentamos xustamente todo o que se acaba de comentar. Si vos parece, falamos directamente do que se solicita. O Pleno da Corporación Municipal de Salceda de Caselas expresa o seu apoio á declaración do 2025
como ano Castelao, do gallo da conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento e como mostra de gratitude do povo galego a esta importante figura senlleira da nosa cultura e política. Movemento Sociedade vai estar a favor desa moción. Partido Socialista, BNG. Vamos a ver, a nós nos gustaría que en referido aos actos programados pola Xunta de Galicia ou en xenéricos actos todos que se desenvolvan? Os actos que se desenvolvan en Fibra de Castelao que teñan que ver a actitude do povo galego a esta importante figura senlleira da nosa cultura. Non especifica se a Xunta fala en xeral. Fala en xeral. Sí. O Pleno da Corporación de Sede de Caselas expresou o seu apoio á declaración do 2025 como ano de Castelao co gallo da conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento e como mostra de gratitude do povo galego a esta importante figura senlleira da nosa cultura e política. Eu entendo, claro, eu entendo que fai referencia a todos aqueles actos que teñan que ver ca figura de Castelao. Entendíamolo así, de aí o noso apoio. Sometemos a votación esta moción. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos á moción do Grupo do Partido Popular, o punto 11, para urbanizar a contorna do IES Pedras Rubias. Ben, pois tenemos esta moción para que o Pleno se pronuncie ao respecto, dado que, como xa comentei no punto onde aprobamos a mellora do asfaltado de parte dos vieiros que circunvalan pois, o perímetro do IES, pois a nosa proposta, como xa foi presentada fai moito tempo, e reivindicado pois, a mellora de todo ese ámbito, o que propoñemos é que logo da mellora e ampliación do IES Pedras Rubias, que comentou a Xunta de Galicia con un investimento de máis de 3,5 millóns, a contorna que rodea o recinto do IES Pedras Rubias precisa dun proxecto de urbanización que atenda as deficiencias existentes a día de hoxe. Vimos de aprobar nun punto da orde do día deste pleno unha mellora do asfaltado dunha parte dos camiños e estradas que circunvalan o perímetro do dito centro educativo, así como o camiño que discorre cara ao norte en dirección ás vivendas existentes na parte traseira do pabillón. A mellora deste camiño en concreto xa o trouxemos a pleno en varias ocasións, a última a través do compañeiro e concelleiro da parroquia de Pedras Rubias, Luís, na cal se propuxo darlle saída para enlazar coa estrada que vai hacia o Penedo Redondo no lugar da revolta, polo que seguiremos pedindo esa execución e, por suposto, cando sexamos goberno, traballaremos nela para que facela a realidade sempre con a necesaria colaboración. No que respecta ao camiño e estrada que propiamente circunvala o IES, este grupo ven de votar a favor do seu asfaltado, a pesar de que, como nos propuxemos e anunciamos no seu momento, e tamén nos últimos días, nada ten que ver co proxecto que o goberno puxo en riba da mesa no día de hoxe. O do goberno é unha pequena mellora en comparación co que nos executaríamos. É un cubrir o expediente, un lavado de cara incompleto. Non se contempla a recollida das augas na maior parte do trazado a asfaltar, nin tampouco a urbanización en sí, con beirarrúas, mobiliario urbano, banco papeleiras, dígase, zonas de esparcemento, ordenación e xeneración viaria, recollida total das augas pluviais, cambios e consolidación do sentido de circulación. Tampouco se recolle nada en relación ao remate e aproveitamento de todo o espazo público existente no perímetro exterior. Refirme a todo o perímetro exterior, é dicir, circunferencia 360 grados. Nin o ensanche do propio trazado de calzada na súa totalidade, a reorganización das plazas de aparcamento, o mantemento das mesmas, as melloras e consolidación dos espacios privados de uso público de estacionamento, ao non arborado, a eliminación de obstáculos que entorpecen os peóns e vehículos, ao soterramento de cableado onde sexa posible, e creemos que sí é posible en algunhas zonas, ao acondicionamento de melloras das zonas verdes e das posibles a construir, as plazas de aparcamento para os vehículos de persoas con mobilidade reducida, e así unha longa lista de todo o que podería ser e non vai a ser por ter un goberno incapaz. Un goberno que pensa a curto prazo, como dixen anteriormente, e non ten a capacidade para investir no verdadeiramente prioritario e necesario. Que este gran proxecto de urbanización da contorna do IES Pedras Rubias que propuxamos no seu momento e seguimos propoñendo a través desta moción é unha necesidade moito máis urxente e prioritaria que outras que viñeron a este pleno. Quero recordar
que non só afecta aos usuarios do IES propiamente, senón tamén aos do pabillón. A todo mencionado, temos que engadir a búsqueda dunha solución á circulación na estrada municipal que une o IES coa autonómica PO 411 en dirección ao seu paso polo lugar das Nais. Dende o Grupo Popular solicitamos que se incluya esta problemática en resposta global que dende o Concello se lle ten que dar a todo este ámbito do IES. Por todo exposto, levamos á Corporación de Concellos de Caselas os seguintes acordos. Instar ao Goberno Municipal o encargo dun proxecto global de urbanización de toda a contorna e ámbito do IES Pedrarrubias, presentando mesmo os grupos da Corporación para posibilitar a incorporación de propostas antes de traelo ao pleno. Bueno, un pouco o que xa falamos, non? Nos gustaría facer un proxecto máis completo e creo que con non demasiados cartos se poden facer unha cousa bastante mellorable do que vamos a facer. Os terrenos están a disposición, salvo en alguna zona que creemos que se podía echar a acordo con algún propietario, incluso a Comunidade de Montes Calitén. Na parte de abaixo, na cartera que vai hacia o Borriño Soutelo, está fácil de solucionar. Creo que se poderían aproveitar moitísimo máis eses espacios que están ahora mismo en desuso para aparcamentos, proyectar xa un trozo da senda, señora alcaldesa, que non se lavamos hacia o Borralliño para conectar coa que existe actualmente e continuar hasta o Borralliño e logo hacia o Penedo Redondo, etcétera, etcétera, non? Por lo tanto, creo que ben merece todo ese ámbito darlle un lavado da cara máis profundo do que se vai a facer con ese asfaltado que, por suposto, mellora todo o que está ahora mismo, pero que, como dixen, reitero e termino, é moi mellorable e creo que con este proxecto podíamos definitivamente ordenar e organizar todo ese ámbito, sobre todo no tema do tráfico, que creo que é unha problemática importante polas mañás. Comprenderá e entenderá que si no punto 3 acabamos de presentar e aprobar o proxecto que este goberno plantexa, non pode estar en máis desacordo con esta moción que plantexa o Partido Popular. A nosa posición queda clara. Nos presentamos o noso proxecto que acaba de ser, ademais, aprobado por unanimidade. E si me gustaría puntualizar, logo de ler a súa moción, na que dice: non se contempla a recollida de augas na maior parte do trazado a asfaltar. Eu teño que decirlle que se contempla ali onde o enxeñeiro as creou necesarias. Eu non son enxeñeira. Onde vostede di urbanización en sí con beirarrúas, nos consideramos máis acaído, consensuado ademais co equipo directivo, a creación dunha senda peonil aproveitando ese sobreancho e os traballos de pintura. Onde di vostede mobiliario urbano, bancos, papeleiras, creación dun espazo, nos propomos, porque ademais foi petición do equipo directivo nun resalido que tiñamos pensado ampliar de zona de aparcadoiros, pero dado que ali, gracias ao traballo de Selene e a boa vontade e bondade dos veciños de ceder terreos, agora hai aparcadoiros de sobra, iso hai que decirlo, darlle as gracias á veciñanza, pois ese espazo pensaron que sería mellor para a creación dun espazo de lecer con mesas e con bancos. Non figura no proxecto porque vostede sabe que cando se licita hai un apartado melloras e outras que se consensuaron no momento de visitar a obra. Por iso non figuran dentro do proxecto. Zonas de esparcemento, dicen vostedes, pois como acabamos de mencionar, idea do equipo directivo. A ordenación e sinalización viaria, dicen vostedes na súa moción, precisamente esas melloras vanse a realizar co pintado de todo o espazo, ordenando as plazas de aparcadoiro e as zonas de carga e descarga. Cando se licita, hai ese apartado melloras nos que incluiremos o pintado e ordenación do tráfico desa zona. E, ademais, tamén se consensuou a posibilidade de que haxe un estudo do tráfico por parte da nosa policía local e ordenar un lugar que ahora mesmo é complexo para circular, incluso pensando que creemos que o máis acaído, pero temos que consultarlo ca veciñanza que le vive tamén, que a dirección sexa única para o paso dos autobuses e vehículos que circulan por aquela zona. Quería matizar estas cousas á moción, ca que non podemos estar de acordo. Partido Socialista. E o que non me queda claro é se unha ampliación da xa aprobada anteriormente ou unha sustitución. Se unha ampliación, evidentemente estamos de acordo, se unha sustitución,
non votamos a favor antes. Unha cousa que si me reclaman, bueno, algún veciño de por ali, que, bueno, non sei se será difícil de facer, porque ao final é unha estrada provincial, un paso de peatóns, que unha a parte de arriba onde está o instituto, Sí. co outro lado... Bueno, Concordábamos en esa petición que ademais foi trasladada no seu momento pola asociación veciñal cando se elaborou o carril cicloturista e a Xunta non tivo a ben, bueno, porque o consideraba, o equipo técnico da Xunta consideraba o perigoso. De feito, xa vedes que solo conseguimos un paso de peóns en toda a zona do carril cicloturista e era porque unía unha zona donde comezaba unha senda. Este foi o argumento que se deu por parte da Xunta de Galicia naquele Sí, que nos teñen reclamado iso, un paso de peóns para unir aquilo, tamén, bueno... A nos tamén, e foi trasladado á Xunta e a Xunta, bueno, pois non tivo a Entonces, ben... evidentemente, se ampliar o proxecto anterior, vamos a apoiar, pero entendo que non ten sentido presentar dous proxectos iguais po mesmo tema, simplemente. Grupo mixto. Ben, nos parece positivo no sentido en que ser máis ambiciosos do que se aprobou, pois neste caso é sano, non? O que non a mí non me parece correcto presentar unha moción, unha proposta con unha redacción como seguiremos pedindo esta execución e, por suposto, cando sexamos goberno, me parece que, bueno, fora das exclamacións ou as intencións do Grupo Popular que presenta esta moción, pois na moción non cabe moito, isto como no texto é unha longa lista de todo o que podría ser e non vai ser por ter un goberno incapaz, un goberno que pensa a curto prazo, non ten capacidade para investir no ordenamento prioritario. Non sei, a min gustaría ver que o Partido Popular presentase a moción co que pretende, cos argumentos do que pretende, sin facer valoracións de se o Partido Popular xa le presentou 3 veces ou non isto, se este goberno é capaz ou non é capaz, ou se o Partido Popular algún día é goberno, pois entón vamos ter maravillas. Creo que non... creo que na redacción non corresponde esta literatura, non? E en primeira persona, entón, ademais. Nós estamos a favor de todo o que sexa alargar a máis do proxecto que acabamos de aprobar. Xa dixen antes que o lóxico teria sido combinar esta proposta con ese proxecto. Agora, eu pediría ao Partido Popular que a redacción do que non corresponde en canto a argumentos, en canto a exposición de motivos, que a retirase, claro, porque darlle aprobación a isto, pois eu non sou Partido Popular, por decirlo do meu xeito, non? Creo que me expliquei, non? Partido Popular, por alusións? Sí, claro. Ben, lóxicamente, na exposición de motivos, usted, señor Salustiano, se facemos caso a exposición de motivos que vostede dice en moitas ocasións, non tendría nunca o apoio á abstención deste grupo. Sin embargo, ao final te centras nos puntos de acordo, non? Que é o que se vota. Dito isto, claro, cando digo isto, non en primeira persona, digo cando seamos goberno, lóxicamente. Por qué? Porque levamos tempo e anos propondo esta cuestión, non? Entón, cando vemos que o goberno trae a pleno pois a mitad do que nos traeríamos en un proxecto, pois claro que temos que facer referencia a elo, non? E isto non é compatible con votar a favor no punto anterior no tema asfaltado, non? Agora a señora Cadese nos explica que no proxecto non está, pero que van a facer, non? Bueno, esas cousas que pasan cando non están nos proxectos, non se compatibilizan económicamente, despois aparecen as facturas a maiores do sobrecusto das obras, non? Ou cando realmente non se pensa realmente nas necesidades, ou cando realmente non se fala cos demais, non? Pois para poder aportar cuestións, dicíndonos, por exemplo, que estaban traballando en ese proxecto, non? Entón, seguramente, vostede mesmo e os demais, seguramente diríamos ao goberno e ao equipo de redactor que tuveran en conta outras cuestións, non? Ou que tuveran en conta a hora de redactar iso, non? Cousas que vostede reclama habitualmente ao goberno que vostede apoiou, que ten toda a razón, pero que ao final non o fan, non?
Entonces, iso é o que nos decimos no argumentario, é dicir, por suposto que creo que ese ámbito merece un gran proxecto, e creo que encima do que aprobamos é cuestión de poñer de vontade e se pode facer perfectamente compatible, e é cuestión de ter a vontade política de recollelo e plasmarlo, e nada máis, é dicir, a través de fondos do Plan Máis Provincia se pode meter unha partida económica aí que xa digo, non sería desorbitada e, sen embargo, cambiaría bastante ese ámbito do IES Pedrarrubias, non? Bueno, creo que o importante é se un ten a vontade política de estar de acordo en mellorar máis ese ámbito con respecto ao que se truxa este pleno, non? A parte do que logo se faga maiores, como ben dixo a señora alcaldesa que non está contemplada no proxecto, claro, dicir, bueno, pois non está recollida, por suposto, todo frente do propio IES non está contemplado nese proxecto, é dicir, deixamos todo aquilo como está, é dicir, estamos de acordo o frente do IES na parte municipal, estamos de acordo en deixalo como está. Bueno, pois nese proxecto non está nada recollido, nin a outra parte na carretera que vai hacia o Borralliño. E aí hai metros de terreno que se poden facer cousas importantes para o uso e disfrute de todos os veciños, non? Bueno, que ten que ser en varios plazos, pois se fai en varios plazos, pero fagamos un proxecto que no que nos vexamos reflexados todos e que nos sintamos orgullosos todos de ter aquele espacio ordenado, bonito e para o uso e disfrute de todos. Máis palabras? Sometemos a votación a moción do grupo do PP para urbanizar a contorna do IES Pedrarrubias. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Votos a favor do Partido Popular, PSOE e BNG, votos en contra de Movemento Salceda. Pasamos ao punto número 12, moción do Grupo do Partido Popular con motivo do Día Internacional das Mulleres 8M. Adiante. Si queredes, paso ás propostas de acordo e debatemos a moción da mesma, non sei que vos parece. Eu creo que nos vamos a debatir o corpo da moción, por si queres lela, Vale. Digo, Ana Cristina. Pois, bueno. Exposición de motivos. Como cada 8 de marzo conmemoramos o Día Internacional das Mulleres, unha data instaurada por primeira vez fai 50 anos pola Organización das Nacións Unidas. Este día, en palabras da ONU, refírese ás mulleres correntes como artífice da historia e afunde as súas raíces na loita pluriescolar por participar na sociedade en pé de igualdade cos homes. Este 2025, o 8 de marzo, cobra especial relevancia xa que se cumplen 30 anos da declaración da Plataforma de Acción de Beijing, o plan para promover os dereitos das mulleres e as nenas en todo o mundo. Neste sentido, e recoñecendo que a situación avanzou nos distintos ámbitos da sociedade, os progresos non foron homoxéneos e por iso persisten nas desigualdades entre mulleres e homes e segue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Por iso mesmo, e para seguir dando pasos adiante, a sociedade no seu conxunto debe unirse e cooperar para debater estas limitacións e que as mulleres de todo o mundo acaden a plena igualdade de dereitos e liberdades. Para poder logralo, os poderes públicos teñen a obriga de adoptar políticas desenvolvidas baixo transversalidade de xénero coas que facer real a igualdade económica, social e cultural e así conseguir unha sociedade máis democrática, máis xusta, solidaria e igualitaria. Nesas políticas públicas son prioritarias medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres e nenas, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis inhumana das discriminacións, por suposto, os asesinatos por violencia de xénero contra as que debemos seguir loitando conxuntamente ata a súa erradicación. Ninguna máis. Na actualidade, as mulleres e as nenas seguen adoptándose con barreiras de xénero en diferentes eidos da sociedade como, por exemplo, o emprego e o ascenso cara a posicións de liderado nas organizacións. Por iso, aínda que Galicia é un dos lugares de España con máis mulleres en postos directivos, o certo é que todos os países do mundo queda moito para avanzar para que as mulleres poidan desenvolver carreiras duradeiras e seguir rachando cos teitos de cristal. Neste punto é importante salientar a necesidade de seguir avanzando en materia de conciliación e corresponsabilidade para que ser nai ou ter unha persoa dependente ao cargo non supoña un prexuicio por razón de xénero. Do mesmo xeito, continúan existindo estereotipos de xénero no eido laboral con sectores masculinizados, algo que é imprescindible seguir amosando referentes femeninos en eidos nos que históricamente se presupuxo
non estar destinados para as mulleres, porque, aínda que o acceso delas á educación superior é cada vez maior, seguen a existir fendas en áreas específicas. As rapazas continúan optando por ramas como ciencias da saúde, vencelladas aos cuidados, mentres que as disciplinas técnicas como enxeñarías ou matemáticas, a presenza segue ser menor. Isto ten consecuencias no mercado laboral. As mulleres, ao non existir estudios STEM, non ocupan espazos laborais nos sectores nos que as condicións económicas son superiores á media. Nunha data como 8 de marzo é indispensable reivindicar tamén a loita e a persistencia de todas as mulleres que traballaron e se esforzaron por facer deste mundo un lugar máis igualitario. A valentía de todas elas lembranos que outro mundo é posible se retomamos as demandas históricas que atrasaron a participación das mulleres nos diferentes espazos educativos, económicos, sociais, culturais e políticos. E, sobre todo, que é posible se todas as mulleres e toda a sociedade o fai ao unísono. Escoitar e facer valer as súas voces, experiencias e achegas significa derrumbar todas as barreiras que impiden o exercicio dos seus dereitos e con iso erradicar calqueira tipo de violencia e discriminación na súa contra. Para todo iso é imprescindible ser firmes nos dereitos e liberdades das mulleres, condenar calquer comentario ou acción machista ou sexista que poida supoñer un paso atrás no avance cara a unha sociedade libre de discriminacións e de desigualdades polo feito de ser mulleres ou nenas. Hai exemplos moi claros de que estas situacións aínda pasan e non hai unha clara postura en contra por parte de todos os actores da sociedade. Por exemplo, moi recentemente unha organización sindical difundiu un cartel de crítica á conselleira de Política Social e Igualdade con unha indubidable carácter machista e sexista. Situacións como estas é preciso condenalas con rotundidade. Por iso, desde o Partido Popular, seguimos pedindo unha rectificación ao cartaz e unha condena de todos os grupos políticos. Por lo tanto, vemos claro que é preciso seguir apostando por accións de sensibilización e de reflexións nos que a sociedade e, sobre todo, a xente moza, como a xeración do presente e do futuro, sexa consciente das limitacións e das discriminacións que seguen a existir por razóns de xénero. Neste Día Internacional de Mulleres, é necesario lembrar a importancia de recoñecer a historia de todas as mulleres feministas que loitaron polos avances nos dereitos políticos, sociais e económicos das mulleres e das nenas e tamén por todas aquelas persoas que desde diferentes eidos da sociedade seguen traballando para construir un mundo igualitario e libre de violencia e discriminación. Por todo exposto, este grupo municipal propón o seguinte acordo: expresar o seu total rexeitamento a calquer tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo feito de ser mulleres. 2. Impulsar iniciativas para visibilizar ou galardoar a traxectoria de mulleres referentes da contorna en diversos ámbitos, especialmente aqueles máis masculinizados. 3. Solicitar financiamento á Xunta de Galicia e ao Goberno Central para impulsar actividades que favorecen a corresponsabilidade e a conciliación imprescindible para garantir a igualdade de oportunidades. 4. Promover campañas de sensibilización accesibles a toda a poboación en materia de igualdade, nos que se busque, entre outros aspectos, erradicar a linguaxe sexista. 5. Reforzar os recursos para os centros de información á muller, que son de titularidade municipal. Instar a Xunta de Galicia a reforzar as políticas en prol da igualdade, ampliar as accións para promover a corresponsabilidade familiar e promover campañas divulgativas para avanzar na igualdade real entre mulleres e homes en todos os ámbitos da sociedade. 2. Achegar máis financiamento aos concellos para desenvolver programas de conciliación para facilitar a vida familiar e laboral e que se permita que tanto as mulleres como os homes poidan desenvolver a súa carreira profesional en igualdade de condicións. 3. Facilitar máis ferramentas aos centros da información da muller, ao ser un recurso imprescindible no asesoramento e acompañamento das mulleres, e moi especialmente aquelas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade. 4. Impulsar a presenza de mulleres en sectores empresariais que son tradicionalmente ocupados por homes, así como os postos de liderado ao mesmo tempo que se promove a incursión de nenas e rapazas en estudios STEM. 5. Fomentar a formación e capacitación de mulleres novas para a adquisición de habilidades en ámbitos como científico ou tecnolóxico. 6. Impulsar o emprendemento femenino en sectores como rural e de mulleres de maior idade, nas que o máis complicado é o acceso ao emprego. E, finalmente, instar ao Goberno de España a 1. Aumentar o orzamento de servicios e programas destinados á promoción da igualdade e ao fomento da corresponsabilidade. 2. Achegar máis financiamento ás medidas postas en marcha en Galicia que garanten a conciliación das fillas e fillos e, por tanto, facilitan a igualdade laboral.
3. Fomentar a participación efectiva das mulleres nas toma de decisións e na elaboración de estrategias para o seu apoderamento ao longo de todo o seu ciclo vital e en todas as áreas de actuación pública. 4. Observar o cumprimento e non discriminación por razón de sexo, sexan directas ou indirectas, e en esencial, as derivadas da maternidade, a asunción de obrigas familiares e o estado civil. 5. Reforzar a protección das mulleres fronte aos contidos sexistas difundidos a través de tecnoloxías da información e da comunicación que supoñen intromisións ilexítimas no dereito fundamental á intimidade persoal ou familiar ou a propia imaxe das mulleres. E, finalmente, 6. Atender a demanda do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e da Xunta de Galicia para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero en Ourense, Santiago, Lugo, Pontevedra e Ferrol. Gracias. Selene? Bueno, nós estamos de acordo con absolutamente toda a moción. Creo que todos os aquí presentes seguramente estemos de acordo en que é un discurso ben intencionado, mas eu, a título personal, creo que é insuficiente. Creo que é insuficiente non polo que aquí se recolle, que estou de acordo con todo, senón porque, por exemplo, falabades, nun destes apartados cos que coincido enormemente. Vemos claro que é preciso seguir apostando por accións de sensibilización e reflexión. Estamos de acordo. Eu, persoalmente, voto en falta que, cando se organizan estas accións de sensibilización, reflexión, información, os concelleiros desta corporación non asistan. Neste caso, só tivo a ben asistir á formación sobre o protocolo por razón de sexo ou por acoso sexual o compañeiro Salustiano. Os demais non asistiron, non sei se tiñan algunha xustificación, algún impedimento, descoñezo, como non o trasladaron, pois eu non podo dar por entendidas cousas que non se verbalizan, non? Creo que foi unha formación importante, interesante, froito unha medida que se tomou neste pleno, era unha medida que recollía o protocolo, un protocolo que foi aprobado por todos, no que se falou sobre a legislación, no que se falou sobre exemplos, no que se identificou, no que se resolveron dúbidas, e eu, personalmente, botei en falta, por unha parte, a asistencia, e por outra, que se dixese ou se propuxese que non se podía asistir nese día ou nesa hora por algún motivo e poder buscar outra posibilidade. Estou moi de acordo tamén con que o apartado no que fala de que hai exemplos moi claros de que estas situacións aínda pasan e non hai unha clara postura en contra por parte de todos os actores da sociedade. Pois esta polémica sobre ese cartel, baixo o meu punto de vista, e creo que os dos meus compañeiros coinciden, completamente desafortunado, machista. Creo que a estas alturas é vergonzoso. Tamén voto en falta que o Partido Popular poña outros exemplos, non? Parece que as cousas cando nos afectan ou cando lle afectan os nosos doen máis, pero non por iso son máis brutais, máis urxentes ou máis importantes. Efectivamente é algo, baixo o meu punto de vista e dos meus compañeiros, desafortunado, sexista, machista, e que non vamos a apoiar. Pero tamén queremos que hai neste momento pois outras cifras, outros datos máis, mellor que serían máis salientables, pero que a vos o mellor non vos afectan directamente. Gústanos, sorpréndenos e gustaríanos que non quedase só no papel e que tamén se levase á práctica, en toda esta intencionalidade que se mostra nesta moción da importancia de erradicar coa linguaxe sexista. Nos sempre defendemos a linguaxe inclusiva, está ben falar en feminino e en masculino, pero creemos que xa coa bibliografía que fala ao respecto, só as diferentes guías que hai para o bo uso da linguaxe, podemos empezar a utilizar termos neutros e avanzar todos un pouquiño sobre isto. Creo que estamos
en aras de traballar en conxunto pola igualdade. Onte aprobouse o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, un pacto de Estado que recolle máis de 400 medidas a executar. A gran maioría dos partidos políticos, a excepción da extrema dereita, estaban a favor. Creo que son cifras que son aspectos importantes, non? Que dentro da igualdade e dentro do feminismo, porque a mí non me dá medo decir a palabra, falar de feminismo, como a ultradereita quere borrar un pouco a traxectoria histórica deste concepto. Está logrando cousas. Falábamos hoxe nun encontro de alcaldesas e concelleiras na FEGAM sobre a importancia das mulleres na loita pola igualdade, sobre todo das mulleres novas, de datos que son escalofriantes. O 8M é o Día Internacional da Muller, non é o da violencia, pero queremos que é importante mostrar cifras como que, hai máis de 1.100 víctimas que están protegidas, víctimas xóvenes, vale? Falamos de víctimas xóvenes que están a día de hoxe protegidas polos corpos de seguridade do Estado, cifras escalofriantes, pero que tamén son alentadoras, porque significan que as mulleres mozas identifican a violencia, a denuncian e que o noso Estado invirte medios en poñerlle certa seguridade, inda que moitas veces non é suficiente. Uns datos que son un pouquiño máis alentadores, que é que se analizamos o número de mortes de mulleres asasinadas pola violencia machista de 2024 e os comparamos cos datos de mulleres asasinadas en 2023, que é o primeiro ano no que se recollen as cifras, vemos que baixa un 30%, non? Que algo bo se estará facendo a pesar de que sexa insuficiente. Por todo isto, imos apoiar esta moción. Partido Socialista. Simplemente concordamos co solicitado na moción. Dicir que, aparte do que falou agora Selene da cantidad de vítimas a nivel España, eu quedei asustado cando vin a Comisión de Violencia, que o número de mulleres protegidas en Salceda, realmente quedei un pouquiño asustado. Non pensei que eran tantas, por lo tanto, entendemos que hai que seguir traballando neste eido e, pola nosa parte, apoiamos a moción. Grupo Mixto. Ben, eu creo que as mocións do Partido Popular en esta materia sempre se quedan algo cortas, non? Eu, de todos xeitos, véndolle intencionalidade. Eu non vou defender o cartel do tema da Conselleira de Política Social, pero eu non vou aprobar unha moción do Partido Popular que poña de exemplo iso e se cale cando o señor Feixóo lle di a unha ministra o que é o que non é machismo. Ou cando o señor Rueda constantemente no Parlamento se comporta coa voceira do BNG con unha condescendencia, un paternalismo que está fora totalmente de lugar. Entonces, como casos deses temos que correxilos todos e todos os días, eu creo que aprobar unha moción onde o Partido Popular está nunha campaña lexítima e, mentras tanto, mentre se fala disto, non se fala das residencias e do que ocasionou o cartaz. O Partido Popular ten a súa inteligencia como calquera, que precisamente trataba de poñer en solfa que pasa co personal feminino nas residencias públicas, que están totalmente desborzados porque a Consellería non cubre as prazas. Efectivamente, un cartaz desafortunado lle sirve ao Partido Popular para montar unha boa campaña e que se fale diso, non se fale do fondo do asunto. Eu puxen hai un momento o exemplo do presidente do Partido Popular, pero que xa estando como presidente da Xunta o señor Alberto Núñez Feijóo, pois resulta que lle decía
a voceira do BNG que parece que andaba necesitada. Recordamos todos aquilo, verdade? Entonces, se se saca isto, eu non teño problema en asumir esta moción. Ora, se se pon isto, entón, poñemos aquí unha restra de exemplos do que debemos combater todos. E precisamente, a hora de combater, é que, bueno, por onde debemos empezar sempre por onde máis hai. Logo, no que se propón para pedir aquí ao Concello é reforzar os recursos para os centros de información á muller que son de titularidade municipal. Este Concello non ten recursos de información á muller de titularidade municipal. Quer dizer, este apartado sobra. En todo caso, está ben o outro que a Xunta de Galicia se preocupe de reforzar os CIN e de crear máis CIN que son moi necesarios. Entón, se se retira a referencia explícita a esta campaña do Partido Popular sobre o tema, nos apoiamos, senón, indudablemente non apoiamos. Segunda quenda, Ana Cristina. Vou contestar varias cuestións no caso de Selene, onde falas dos talleres, neste caso de sensibilización. O noso grupo non puido asistir por motivos laborais. De feito, sempre pedimos que os plenos extraordinarios se celebren pola tarde tamén por este motivo, por motivos exclusivamente laborais, de conciliación que veñen ao pelo neste caso, por motivos neste caso de conciliación laboral, en moitos casos familiar. Creo que este tema, Tano, se te fixas na exposición de motivos, non falo en ningún momento nin de Feijóo, que chamase Feijóo, non Feixó, nin tampouco menciono Alfonso Rueda, é máis no que se propón e no que se insto ao Concello, insto á Xunta de Galicia, insto ao Goberno de España, independientemente de quen goberne cada unha das administracións públicas, porque creo que tense que seguir conmemorando o 8M como Día Internacional da Muller ata que se consiga a igualdade real e efectiva dos homes e das mulleres, e na actualidade non existe. Punto número 2, para conseguila, considero que este tema sempre se ten que debatir ata que se consiga e se erradique moitos outros casos como é a violencia de xénero, pero, por suposto, tense que debatir e tense que conseguir consensuando, instando a todos os partidos políticos. Da igual que goberne calquera administración pública. Considero que se non se chegan a acordos comuns, nunca xamais vamos a chegar a unha igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. Por iso, insto a Xunta de Galicia, insto a calquer administración pública, pese a que o goberne o partido ao que nos representamos, porque iso é loitar pola igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. Non vamos a sacar da exposición de motivos un cartel que é vergonzoso, é machista e é sexista e se publicou en pleno 2025, porque é unha vergonza e nós temos que loitar por nós e polas xeracións que veñen. Temos que sensibilizar, temos que concienciar e, sobre todo, temos que loitar pola educación do futuro dos mozos e mozas para así conseguir a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes. Nada máis que engadir. PSOE, Grupo Mixto, falta Selene. Non levo eu moito tempo en política e tampouco teño moito bagaxe, pero nos casi 2 anos que levo, en absolutamente todos os actos ou momentos nos que unha persoa representante do Partido Popular na Deputación, na Xunta ou noutros organismos pisou este Concello por temas de traballo, falando relacionados coa política, sempre estuvo presente algún concelleiro da corporación do Partido Popular. Sempre. Non recordo ningún que non estuvera un ou outro por motivos de traballo, familiar. Entendo que non poida vir a totalidade. Agora, non houve ningún acto no que viñera un representante de outra organización do Partido Popular, que ti non, pero que a corporación do Partido Popular non só eres ti. E ti podes estar traballando. Eu ter os teus motivos, que non teñen por que ser laborais, son persoais e lexítimos. Pero, bueno, é unha coincidencia, certamente é. Cando ven a deputada
cando ven un conselleiro, cando ven alguén... Claro, sempre hai alguén representante. Nesta ocasión non puido ser, bueno, pois non puido ser. Por certo, había 3 grupos para formación, 2 pola mañán e 1 pola tarde. Pero bueno, non pasa nada. Aí deixo a reflexión. Eu vou a seguir incidindo. É que se ademais se utilizo... Perdón, pero a raíz disto, Tano, sí, a raíz disto enviouse unha mensaxe ao grupo de portavocías. Solo asistiu Tano, ninguén tuvo a ben contestar. A mensaxe decía: boa tarde, achegouse a circular remitida ás persoas traballadoras do Concello para a realización da formación sobre o protocolo para a prevención e tratamento do acoso sexual e por razón de sexo. Como dixen en sesión plenaria, non é de carácter obrigatorio para os membros e membras da corporación, mas considero importante que participedes. Tendo en conta que sempre tedes preferencia pola quenda da tarde, decirvos que é na que quedan prazas. Para a confirmación da asistencia podedes facelo a través da concelleira Selene ou Pablo Conserxe ata o venres. Saúdo. Esta alcaldesa non recibiu ninguna soa resposta de que había inconformidade con esta quenda ou con calquera das dúas que se plantexaban na circular. Grupo mixto? Bueno, eu ofrecín unha solución, unha saída para apoiar a moción. Pola señora Pérez Cabaleiro se di que non retiran o exemplo, efectivamente, desafortunado, e que efectivamente debemos combater todo. E combater todo é todo, porque eu no pleno do mes de outubro eu escoitei nesta sala algo do que saín daqui realmente molesto. O seu feminismo, señora alcaldesa, é de pancarta e de megáfono. Só utilizaría se o presunto acosador fose, segundo o seu parecer, unha persoa afín ou militante do PP, seguro entón si aí sacaría vostede seguida dos seus secuaces feministas populistas a pancarta ou megáfono a todo volumen. Iso dixo. Hai que combater isto, verdade? Sí, sí. E eu teño a miña opinión, ademais, con respecto ao que estou escoitando do parte do BNG, do Partido Popular. Eu, Tano, non creo que non só non haxa quen defendelo ou dicir que é desafortunado. Eu creo que hai que condenalo e rexeitalo con rotundidade. Chámese Pontón, estando de acordo en que chámese Pontón, chámese Fabiola, chámese incluso Yolanda ou chámese tamén Loli Castiñeira. Porque contra esta alcaldesa, ademais do que acaba de decir, hubo publicacións sexistas que ademais foron alentadas por parte do Partido Popular. Non quero recordar bolsos, nin tacóns, E non foron condenadas, e máis, foron alentadas. Eu rexeito o de Fabiola con rotundidade. Rexeito. Pero rexeito tamén o que fai Rueda con Pontón. E o que se fai alentado polo Partido Popular de Salceda con esta alcaldesa. Algún día che vou decir quen é. Imos votar esta moción ou queredes algunha quenda de palabra máis? Ana Cristina? Moción do Grupo Popular con motivo do Día Internacional da Muller, 8 de marzo, a moción presentada polo Partido Popular, votos a favor, abstencións, votos en abstención do BNG e votos a favor do Partido Popular, Movemento Salceda e PSOE. Pasamos ao punto 13 da acción de conta de decretos dende o número 2024-1666 de 14 de decembro ata o número 2025-0221 do 21 de febreiro. Punto 14 da acción de conta dos informes de tesourería correspondentes ao cuarto trimestre de 2024, período medio de pago e morosidade. Alguna intervención? Pasamos entón ao punto 15, robos e preguntas. Hai robos presentados por rexistro. Adiante, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. O primeiro robo é a limpeza e reparación de contenedores do lixo ubicado na parroquia de Pardarrubias, nos barrios da Presa e a Portela, como tamén a reposición dun contenedor de reciclaxe de roupa e calzado ubicado no recinto do Centro Cultural de Pardarrubias. Por todo exposto anteriormente, rogo se procede á limpeza e reparación dos contenedores, ademais da reposición do contenedor de roupa na maior brevidade posible.
Si recollemos o roubo, porque quen xestiona o tema contenedores de roupa é Había un Cáritas, contenedor. cando hai avería ou sei que os sustraen e o volven a repor, leva bastante tempo sin levar, non sei que pasa, habrá que porse en contacto con Cáritas e ver que pasa. Queres a palabra, Selene? Fala, dalle o micro. Non sabemos moi ben o que pasou nese contenedor porque nadie vio nada. De feito, pois ese contenedor apareceu dañado e o muro do veciño tamén en consecuencia, non? Os operarios municipales pois estuveron ali, pois asegurando a zona, pois asegurando o muro, solicitamos que repuxeran o contenedor, pero ata o momento non o puxeron, pero que se sepa que se sacou porque non estaba en bo estado. E tomamos boa nota, gracias, dos outros contenedores. Seguinte rogo. Vale, Lar da Memoria, María Teresa Miras, Portugal. Propoñemos a colocación dos bancos na entrada da antiga casa escola que facilite a espera de usuarios e acompañantes. Por todo o exposto anteriormente, rogo que se proceda a súa colocación na maior brevedade posible. A mí me encantou ver este rogo e que xa asumías que o centro se chamaba así, Luís. A min gustoume moito. E a idea dos bancos é boa. Recollemos o rogo. Máis rogos? Hai dous máis, que xa presentastes hai tempo. Un deles era a carretera de Maceira, dirección Barrio Casás, diante da casa 72B. Atópanse unha serie de fochancas, dificultade os pasos de vehículos pola calzada. Efectivamente. A limpeza da carretera de Montecelo a Tamén. Maceira. De feito. Sí, sei no porque o falamos. Estes dous foron presentados por rexistro, pero sí que están resoltos. Pasamos entonces ao apartado preguntas, Partido Popular. Perdón, rogos do PSOE. Vale, un rogo. Na Avenida de Galicia levanos protestado, levamos comprobado que entre a farmacia e o campo do Caselas ese tramo ten unha iluminación un pouquiño deficiente. Que curioso, pois revisarémolo, pero... Danos a impresión de que ten pouca luz, eu funo comprobar, sí que me dá esa impresión. Pouco antes hasta onde está o como se chama, o Badén, naquel tramo, sí, non hai máis que falar. Vale, e logo tamén nos pediron, que tal como hai municipales, a verdad non fun comprobar se hai policía municipal nesa hora, na saída do Altamira, na saída do Pedrarrubias, por a veces os problemas que hai no tráfico. Que, aí engadiría que, na rúa na que traballo, non sei que facer, pero xa levamos 2 semanas nas que entran en comercios. Entonces, sí que vai haber que ampliar seriamente a plantilla da Policía Local o que veña a Guardia Civil, porque nas últimas semanas entraron 2 veces na farmacia, no supermercado. A mí non me tocou, pero, xa estou esperando. Somos coñecedores porque ademais foi unha vaga de roubos que tamén hubo en Salvaterra e en Mos e creo, corríxeme Alex, que incluso teñen a 2 persoas detidas. Sí, eso xa mo dixeron, sí. En todo caso, as quendas de policía podemos retomar o punto da RPT. Efectivamente, son necesarias máis prazas e niso estamos... e prazas ademais rotatorias, por iso necesitamos a creación desa segunda actividade para poder xerar novas prazas, efectivamente. Máis robos? Preguntas, entón? Imos que as preguntas. Ben, xa lle había feito a pregunta en plenos anteriores. Queríamos saber a situación actual respecto da reposición do firme da carretera municipal que se comprometeu a DIF no Rego da Lama en Budiño. Efectivamente, pois mira, hoxe deron comezo primeiro as tarefas de canalización de pluviais, porque as obras de Adif destrozaron tamén unha cuneta que se fixera recentemente, polo tanto, o primeiro é canalizar esa auga, facer un cruce para un ataje existente que leva esa auga toda que ven do Porriño cara a zona dos humedais e creo que para a semana, tendo en conta
que luns é convenio e martes é festivo e os xoves estaremos sin disposición de asfaltar. Se ben é certo que despois de múltiples peticións de maneira cordial tuvemos que recurrir a informes policiais e unha exixencia por escrito do compromiso de Adif de asfaltado desa estrada polo dano causado. Hoxe mesmo empezaron os traballos nesa estrada. Máis preguntas? Ben, nos constan que hai traballadores axenos ao que o Concello que están manexando os tractores do Concello, o sea, privatización dos servicios que falamos moitas veces. A parte de ser ilegal, saben vostedes as consecuencias para o Concello se ocorrese un accidente? Quen é o responsable deso? A alcaldesa é a responsable máxima, sí, sabémolo. Máis preguntas? En relación ao paso de peóns, neste caso no Colexio Altamira, que quedaron ben, non digo que non, están bonitos, pero sabe vostede que o pintado dese paso é ilegal? Non, non é. Quen se fai responsable se hai un accidente? A alcaldesa novamente, que é a máxima responsable deste Concello. Pero sabe que é ilegal, non? O pintado. Non é. Non é? O que pon o reglamento sí que o é. Ben, se usted dice o que é, tomamos nota. Pois tome nota. Máis preguntas? Vamos a ver, eu quería tamén, como compañero Xurxo, estamos recibindo tamén bastantes queixas da luminaria pública. Entonces, quería, trasladarlle á empresa, á instaladora, que por que algúns puntos teñen máis intensidade que outros. Gracias. Sí, eu sei que hai intensidades diferentes porque así estaba recollido no proxecto. En todo caso, eu creo que se nos podes facilitar aqueles puntos onde ves menor intensidade, porque, por exemplo, un caso... hai unhas que alumbran máis que... É así. De feito, hubo un caso na Pedra, foi, que se baixara a intensidade por proxecto e despois aumentámola porque, sí, hubo que aumentalo para que a intensidade fora maior. Pero que hai unha que sí, outra que non. Iso é máis raro. Claro, pois por eso. O tema é ese. O sea, a miña pregunta é que hai unhas que teñen máis, alumbran máis que outras. Se as identificas e non lo pasas, sin problema. Máis preguntas? Partido Socialista? Mira, informáronnos de que unha traballadora do Servicio de Atención ao Fogar foi agredida por un familiar dos usuarios. Entón, sei que presentou denuncia a Policía Local e, queríamos saber se existe algún tipo de protocolo que teña a empresa neste tipo de casos, se manda xente con protección... Eu descoñezo ese caso. En todo caso, se hai un informe policial, haberá que darlle un tratamento de privacidade e a policía sabe moi ben como se ten que actuar en estes casos. Eu descoñezo. Perdón, que a primeira noticia que claramente a Policía Local cando hai un caso deste tipo non lo comenta, pois pola protección de datos que moitas veces se salta, pero tampouco me chegou nada, que iso sí que me sorprende máis por parte da coordinadora do servicio, que eu creo que sí que é unha información importante para trasladarlle a concelleira que o xestiona. Entón, por iso digo, a ver, a min o que preguntarei porque sí que, a mí a persoa que me chamou non estou dando nome ningún, evidentemente, é o fillo da persoa agredida, que, chamoume a min e creo que se puxo en contacto tamén con Tano por, relación que temos con el. Entonces, sí que é un caso e, pediría que se mirase, evidentemente. E logo a outra pregunta vai relativa a vivenda rehabilitada para aluguer social en Fontán Pardarrubias e, que tamén temos en principio entendo que, se non estará en breve o piso
da antigua logopedia na Rúa Argentina, pois dada a situación da vivenda, pois gustaríanos saber se ten pensado iniciar algún proceso de adxudicación das vivendas estas como lugar social. Estamos na elaboración precisamente, xa no proceso final das bases que teñen que ser aprobadas ademais en Xunta de Goberno. Agardamos polo en marcha canto antes e estamos pendentes de ter as bases listas, Xurxo. Vale, Falo da vivenda de Fontán. De Fontán, a outra entendo que está nun proceso máis... A vivenda de Fontán ten, bueno, unha trazabilidade diferente a través da Xunta, posto que é a Xunta quen xestiona a ocupación desas vivendas ou xestiona a necesidade, non se len, Que realmente, bueno, aí hubo bastante, bueno, me deron información un pouco contradictoria, porque sí que nun principio pois exixían que tiñan que estar como demandantes de vivenda social para a Xunta, despois pois a secretaria facendo diferentes consultas decía que non, que ser unha vivenda de tipo municipal non era necesario. Bueno, pois hubo bastante debate tamén si nas bases habría que simplemente cubrir unha serie de requisitos de necesidade para poder participar, bueno, para poder solicitar esta vivenda de alugueiro social e despois establecelo por sorteo, ou se debería ser, bueno, pois como por unha puntuación e a persona que acreditase maior necesidade de darse, e, bueno, foi unha decisión que tomamos tamén en colaboración cos servizos sociais, e a vivenda de Fontán esperemos que en breve publiquemos as bases. Sí que é certo que o piso que antes se utilizaba para o servicio de logopedia é diferente porque non conta con accesibilidade, entón pois tamén se valorou a opción de que fose un espazo para a vivenda de emerxencia social ou que pudese ter o mellor incluso outro uso para a mocidade, pero bueno, eu creo que a de Fontán en moi breve tempo espero este lista. Vale, agora ainda me quedan dúas, pero bueno, esta pregunta, bueno, entendo que o Concello sigue tendo unha trituradora de residuos vexetais. Sí. Vamos a ver, un dos problemas que vexo normalmente nas parroquias, na miña e nas demais, sobre todo a partir da primavera, que hai xente que corta erva e mete no contenedor, é algo que todos vimos algunha vez. Entonces pregunto, para poñelo como pregunta, si sería posible publicitar a existencia desa trituradora e a ver se a xente pudera levar ali os residuos. Tamén o digo sin ser consciente da capacidade que hai real de uso dese artefacto. Vamos. Estáse facendo, non? Fan ese acopio na parcela, Marcos. Sí, de feito tamén se unha parcela en Cabreira, efectivamente, que para uso de, bueno, para depositar restos de podas, restos de desperdicios vexetais, e calquera veciño que, bueno, que queira depositar ali os seus restos se nos chama e sin problema lle habilitamos o acceso a esa finca. E efectivamente temos o servicio de biotrituradora, que se nos preferimos que sexa un colectivo social que a solicite para facer mellor un servizo máis conxunto e máis eficiente, non, da biotrituradora. E xa por último, xa que hoxe se falou un pouco do RPT, o que queríamos saber era si, bueno, entendemos que en algúns concellos para rematar o proceso de consolidación das prazas dos laborais, bueno, se asinaron novos contratos e foron publicados no BOPO. Si se vai facer aquí ou simplemente se dá por feito... Non, vaise facer. Recibimos, bueno, estuvo a persoa encargada no período vacacional, pero si se vai a formalizar o contrato de estabilización de emprego, sí. Vale. Máis preguntas? Tano? Sí, recibimos ademais os contratos estes días, creo que recibimos, onte ou antonte? Antonte e se asinarán en breve. Listo?
Pois nada, desexarvos que disfrutedes moito do mellor carnaval da provincia e que se saquen os os malos espíritus e que teñades máis alegría no corpo. Veña, boa noite.